porque para iso estamos. Nesta xornada nesta sesión de tarde, imos falar, bueno, a partir da idea de se é necesario un cambio de modelo para o Centro Dramático Galego, pois imos tratar de buscar exemplos noutras entidades donde bueno, hai modelos moi asentados coas persoas que traballaron nelas e que nos falarán sobre eses outros modelos, non, de compañías nacionais. Esta mesa vai ter unha certa complicación. Entón, bueno, acompáñannos aquí sentada no Consello da Cultura Galega Fefa Noia, que foi directora do Centro Dramático Galego, e van acompáñannos tamén, pero en remoto, Carme Portaseli, que é directora do Teatro Nacional de Cataluña, que nos está saudando. A ver se o digo ben, Darak Otuairisi, que é ex-director do Anne Taibdherk na Galinge de Galway, que é algo así como o Teatro Nacional de Galway. Na intervención de Darak vai haber subtítulos en castelán. Sentimos que os altos custos da traducción ao galego aínda non nos podemos permitir, pero a inteligencia artificial aínda nos permite polos en castelán. Co cal, el vai intervir en inglés e haberá subtítulos. Bueno, e tamén no programa está sinalado que estaría unha persoa representante da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para falar basicamente do modelo do Centro Dramático Galego. A Consellería de Cultura non mandou a ningunha persoa especificamente, pero Fran Núñez se ofrecía a estar nesta mesa, pero dado que Fran estivo nas dúas mesas de pola mañán, consideramos que podíamos liberalo desta situación agora. En todo caso, ele está entre o público e, por suposto, participará despois no debate que está programado tamén, que está decidido a mantenta como un debate longo despois desta mesa, para que todas e todos vos podades participar tamén a partir de cuestións que se falaron nas sesións da mañá. Entón, bueno, sen máis dilación, imos comezar. Vamos a comezar polas persoas que están en remoto, que estamos todos un pouco máis frescos, quizáis. E imos comezar por Darak. Espero non matar o irlandés como lingua. Vou explicar un pouco en que consiste ese teatro do que nos vai falar. Parecenos interesante que haxa precisamente un teatro nacional de unha nación que tradicionalmente está tan vinculada a Galiza como é Irlanda. No propio xerme esencial do noso repertorio está precisamente o teatro irlandés. E este teatro é precisamente ese teatro nacional de Irlanda, non? Situado en Galway. O Taibdherk, ademais, ten un significado moi bonito, que é a idea do máxico, non? Que está no propio nome, o teatro como algo máxico. Creo que estábamos falando antes da posibilidade incluso de cambiarlle de nome ao CDG. Bueno, é certo que nesta mesa é o único teatro que non ten a palabra nacional no seu nome, pero bueno, creo que tamén un teatro que se chama, en lugar de con un nome de persoa, con un nome dunha tradición máxica, me parece especialmente fermoso. Darak foi o seu director, agora mesmo xa non é, pero eso non merma que non poida darnos igualmente pois unha idea do que é ese modelo, un modelo que se remonta hai case 100 anos, e que, polo tanto, pois pode ser tamén pois unha inspiración interesante para nós.
Así que, nada, sen máis, voulle deixar a palabra a Darak. Darak, you don't understand Galician, I suppose. So we are going to put you some questions in English. Él coñece as preguntas de antemán, que conste. So I don't know how you prefer to do that. Maybe you prefer me to put you the questions one by one, or you prefer to speak about your model of theater in the way you think it's better. I don't know. What you prefer? Oh. Yes. Okay. So that is Michael Lego, I'm afraid. Maybe easier question by question. Okay. Might be easier for the audience. Okay. Well, so let's begin with the first question. And this is why we are especially or particularly interested in understanding your theater, because the city of Galway is something particular, but it is related to our socio-linguistic question. And I think that you could manage to do to generate a repertoire linked to your identity, your distinctive identity. So we would like you to explain us how you arrived to your repertoire, how you managed to link it with the contemporaneity in Galway and in Ireland, of course. Okay. Thank you for having me, and I'm delighted to join you today. So An Taibhdearc is the Irish Language National Theatre of Ireland, and it is, you're correct, situated in Galway City. Galway City is unique because it is Ireland's only bilingual city. It is Gaeilge and English. So English being the main language of Ireland, of course, but Irish being an official language. Galway is unique as it's the only city that is bilingual. It is on the doorstep of a Gaeltacht area, an Irish-speaking area, the largest in Ireland. So I suppose that would inform the repertoire a lot, because we work in a contemporary city. The work was happening in a contemporary city, but also we could draw culturally on the Gaeltacht that was on our doorstep, if that makes sense. So the theatre is deeply connected with the rural community. Could you please explain a little bit how which are the budgets, how how is your organizational and contractual matters? So what we define as model for this theater. So how is the law related to the construction of this theater? Where is this theater located in the administration of Ireland or in the administration of Galway? So these legal questions, please. Okay, so the theatre is owned by the state. It is owned by the government under a Department of Culture and Irish Language, or Culture and Gaeltacht. It has been owned by the state since 1928. The core funding for the theatre comes from central government through a Department of Culture, and then extra funding comes from other sources. So the structure, mainly from when we were there, was we were a private company instilled into a national theatre to run it, and this was the first time it happened. It was a unique situation. So we could avail of other funding from other departments and other sources of income. So we could find other sources of income through small bits here from the city council, from the county council, from the Arts Council of Ireland.
but the main core funding for the building came from the government. So, in simple terms, I would say the function of the building and the administration of the theatre came from the government, and then the funding for the program came from other departments. Does that make sense? Mm-hmm. And when you were director of that theater, which one was the budget? Exactly the quantity of the budget, approximately. So the budget, when I was involved and we moved into the theatre, it was 300,000 per year was the core funding. 30, you don't understand, 300,000 euro. And then we had a program budget of maybe 250,000. But we worked with the government because it's very low, especially in this economy. It was a very low amount of money to produce meaningful work that would impact on an audience. So now the funding is 2 million per year for 3 years, which is guaranteed for 3 years. Okay. You can't see the faces here. I can't see faces, no. But it took us maybe 3 years to campaign for this money from government, because the National Theatre of Ireland, which is the Abbey Theatre, gets 9 million per year. That would be the English language, and this will be the Irish language. And for the first time, it was recognised as an important element of Irish society, and that it needed core funding, so it received 2 million per year. Because Abbey Theatre doesn't work with Gaelic, I suppose. It's an interesting question, because constitutionally they are meant to make 30% of their work in Gaelic, but they do not. Okay. But that is a political different question. Not for today. How are the productions contracted? Do you have a resident company? Do you work through co-productions? Or do you assemble a company for each production? Which is your contractual model? So all of the above. We do all types of productions, and when we were there, we did co-production. We did one with Centro Dramático de Gaelego. Actually, we were very proud of this co-production for the big summer spectacle. But mainly, we work under Irish equity or union rules. So each actor would get a contract between us and the actor. But us as a private company operating within the theatre, not a contract from the state. But it's kind of the same, if that makes sense. It's kind of similar in the sense that it's just there is a legal minimum level of pay that you have to give everybody. There's legal working conditions that everybody must get. So everything outside of this is extra. I hope that makes sense. And finally, we'd like to know what the main challenges facing the theatre are today. So, for us, an Irish language theatre, the main challenges, as I can see them, is for 20 years, there was a lack of development of the art form in the language. There was a lack of funding from government in general in the language. I don't know, this expression, the Celtic tiger, I don't know, do you know this? When in the 90s, when Ireland became a very wealthy country, prior to this period of time, we had a lot of community theatre, and community theatre was very strong. I grew up personally through community theatre, and that was very strong all over the country, but in particular Irish-speaking areas. Post Celtic Tiger or post the boom, all these community enterprises died off, and also the demand for theatre has declined. So the challenges, as I can see it, is lack of development of talent and audience engagement. I think the art form isn't moving with the audience. It's not developing with the audience quick enough.
Thank you very much, Dorak. Maybe later we will ask you some other questions when we do the debate with the audience. But first, we are going to hear the other people in the table. Sure. Okay. Sí que antes de pasar a Karma Portaselli quería darvos uns datos porque me parece que son moi interesantes para axudar a relacionar este teatro de Irlanda co noso CDG e é o do número de persoas falantes de gaélico porque creo que é moi significativo, sobre todo pola semellanza que hai bueno, con todas as salvidades, obviamente, coa realidade galega. No censo do ano 22 declararon que podían falar irlandés, gaélico, 1.873.997 persoas. Que é máis ou menos o 40% da poboación. Polo tanto, se vos fixades, hai un volume, digamos, relativamente semellante, non? O que podería ser o volume de escoitantes, non? De galego no noso teatro. Tamén eles teñen uns datos relativamente parecidos aos nosos, no sentido de que a implantación do gaélico no sistema educativo fixo que a maior parte da xente en Irlanda recoñeza non só que sabe, sino que cada vez coñece mellor a lingua, pero a realidade é que o uso cotián da fala vai reducíndose. Entón, bueno, creo que teñen unha situación parecida a nosa que tamén fai máis comparable, non? O caso de un teatro nacional para unha colectividade que fala nunha lingua B, non? Ou considerada menor en Irlanda. Bueno, e isto nos leva a outra realidade semellante, aínda que bastante diferente neste sentido, que é a realidade catalá, e para iso convidamos a Carmen Portaselli, que é a directora do Teatro Nacional de Cataluña, que tamén nos vai a falar un pouco desde a mesma perspectiva, non? Cal é o modelo, cales son as súas as características principais deste teatro. Carma, non sei se tú entiendes gallego ou... Bueno, inténtalo. Hay cosas que entiendo, cosas que no entiendo bien, pero me gustaría entenderlo, así que inténtalo y si no entiendo algo yo te lo pregunto. Vale, genial. No sé si prefieres que te plantees las preguntas como a Darak o prefieres explicarte... No, prefiero que me preguntes, porque así me concentro más, porque si empiezo, como tengo tantas cosas que explicar, hacer los deberes, es más fácil si me preguntas. Vale. Pois a idea sería un pouco a mesma, que nos contes cal é o modelo, sobre todo relacionado con dous aspectos que nos parecen importantes. Por unha banda, o aspecto legislativo, non? Cal é a afiliación legal do Teatro Nacional de Cataluña, que implicacións ten esta cuestión legal en relación coa autonomía do propio centro e coa cuestión da fiscalidade. Mira, tú sabes que el Teatro Nacional de Cataluña es una SA. Eso es una cosa que el primer fundador del Teatro Nacional de Cataluña, que fue Josep María Flotat, sabéis que el Teatro Nacional de Cataluña se hizo en 1996, se construyó de nuevo y Josep María Flotat fue el director de este teatro. Entonces él muy inteligentemente, porque era un hombre que venía de Francia y no quería hacer pesar tanto en un país que acababa de salir hacía muy poco tiempo de la dictadura, no quería hacer recaer tanto la política encima de este teatro. Y pensaron en ese momento que una SA era una cosa que podía hacerlo un poquito más independiente de la política, fuera quien ganara. Pero eso a la larga ha dejado de ser como es, porque nosotros, siendo una SA, estamos completamente sometidos a la ley de transparencia, y eso sabéis que tiene una serie de servitudes, al régimen laboral, que tiene muchas más servitudes, y a la contratación pública. Entonces, por tanto, es igual que sea una SA que lo que tú quieras. Tiene una dependencia de la consellería y de la institución
enorme. La suerte que tenemos es, de un tiempo a esta parte, que no tenemos una queja en absoluto en este sentido con las consellerías que tenemos. La anterior, con la Esquerra Republicana, fue una consellería que ayudó muchísimo al mundo de la cultura, y ahora con el PSC está ayudando muchísimo al mundo de la cultura, con lo cual todo eso ahora estamos viviendo en un oasis. Pero verdaderamente la dependencia de la burocracia en este momento es muy dura. Y cuando yo digo dura es, mira, yo ahora estoy en Bruselas, por eso no puedo estar con vosotros, porque una de las obras que tenemos en el teatro, porque yo he luchado mucho por internacionalizar el Teatro Nacional de Cataluña, porque yo creo que un teatro nacional, si no es internacional, no tiene sentido hoy en día, y porque yo soy una ferviente creyente en Europa. Entonces, creo que tenemos que estar ahí y que tenemos que formar parte de toda esta red de teatros que funcionan por todos sitios. Para ellos es clarísimo que cada cosa que tienen la abren y van aquí, van allá, se mueven por toda Europa. A nosotros aún nos cuesta un esfuerzo enorme hacerlo porque no lo hemos hecho nunca. Hemos sido un país muy cerrado hacia adentro, hacia nosotros, hacia las compañías nuestras, hacia nuestras cosas, hacia nuestra gente, hacia nuestras obras, nuestras producciones, y ha sido poco internacional. Entonces nosotros ahora estamos abriendo mucho y realmente yo he hecho un trabajo tremendo con eso y bueno, en ese sentido, toda esa lucha que tenemos, por ejemplo, yo veo que aquí los internacionales tienen un peso burocrático enorme, pero tienen una enorme ventaja con respecto a nosotros, y es que para ellos la cultura y los artistas y las artistas son muy importantes. Yo creo que en nuestro país son mucho menos importantes, aunque para algunas personas de la política hoy empiezan a serlo mucho más, pero en la estructura de las cosas son menos importantes. Por ejemplo, en los contratos de contratación pública, yo he padecido, por ejemplo, relativamente hace poco en el Teatro Nacional de Cataluña, Fefa lo sabe porque nos conocemos mucho y yo tengo una gran confianza con ella, que las dos personas que yo pude hacer entrar conmigo a la dirección artística, porque si no entraba completamente sola en un teatro tan grande, con tantísima gente, tienes que tener alguien de tu equipo que esté ahí apoyando, porque en un momento dado, lógicamente, la gente, si hay una pequeña lucha, digo lucha no en un sentido negativo, sino una pequeña que tienes que tirar de la cuerda hacia el proyecto artístico o hacia el teatro, como siempre, digamos, pues son muchos más los que tiran para el teatro, no hay nadie que luche contigo, estás solo, ¿no? Entonces yo entré con dos personas, que ya me costó un poco entrarlas, entré con dos personas y a los 18 meses me las tiraron a la calle porque hay una ley en estos momentos de contratación pública que no permite a una persona estar más de 18 meses contratada en ningún sitio, porque es la contratación pública, y si no queda fija. Entonces, como esta gente entró conmigo, no puede quedar fija. Entonces, no puede haber nadie vinculado a mi mandato. Entonces, me quedé sin esta gente mía de dirección artística y no hay plazas en el Teatro Nacional de Cataluña para dirección artística. Quiero decirte, esas cosas, no las, o por ejemplo, las licitaciones, tenemos que hacer licitación para todo, incluso para coger un fotógrafo, una fotógrafa, para hacer las fotografías de los espectáculos y del teatro, que creo que es una continuación de un proyecto artístico y que debería depender de la dirección artística. Y que no te lo dejan hacer porque no tiene que depender, o sea, no te dejan, y eso, por ejemplo, en Europa, con el mismo peso burocrático, eso sí está entendido. O sea, quiero decir que yo creo que nosotros, el peso burocrático nos coge mucho más retrasados. Yo siempre digo que mientras Europa se construía después de la Segunda Guerra Mundial, a España nos robaron el siglo XX. Y entonces hemos entrado tarde y con muy pocas posibilidades. Ahora vamos mucho mejor, porque además creo que somos un país con una creatividad y una capacidad enorme, pero con una precariedad del sistema, unas dificultades. Hay mucha gente con mucha maldad que dice que nosotros vivimos de chiringuitos, pero todos sabemos que en nuestro país el 90% de los artistas no viven de su trabajo. O sea que no sé quién tiene el chiringuito, pero desde luego los artistas no. Quiero decir que ese peso de la burocracia, cuando no ha habido un previo respeto por el artista y la artista, es muy problemático en ese sentido, porque te luchas con cosas que no, ¿no? O sea, yo siempre digo, y perdonad la frase, los que me conocéis ya sabéis que soy un poquito demasiado directa a veces, pero bueno,
no pasa nada. Yo siempre digo que cuando tú entras a la institución pública, primero es de demostrar que no eres una choriza y luego ya todo va bien, ¿no? Pero, o sea, no tiene una presunción de inocencia, es al revés. En principio tú no puedes invitar a nadie a comer porque, claro, ¿cómo? Pero, hombre, quiero decir, hay cosas que son por cortesía, que se hacen en todo el mundo, que nosotros no podemos hacer. Hay algo que a mí me suena a un maltrato, digamos, y que no tiene ya nada que ver con nosotros, sino con haber llegado a unas normas muy estrictas por muchas cosas terribles que han pasado, pero que desde luego no hemos sido nosotros quienes las hemos hecho, desde luego, pero que en este momento te las comes. Y entonces eso para mí sigue siendo esas dificultades con las que luchas, que son pequeñas cosas que dices, Dios mío, si estamos aquí para crear, para conseguir que nuestros teatros son los mejores del mundo, ¿me entiendes? Así por aclararnos, ¿qué orzamento maneja o Teatro Nacional de Cataluña ahora mismo? ¿Qué presupuesto tiene el Teatro Nacional de Cataluña? El presupuesto, el Teatro Nacional de Cataluña depende estrictamente del gobierno de la Generalitat de Cataluña. Sabéis que vivimos en un país, lo digo también por Darac, para que lo sepa, vivimos en un país casi federal, con lo cual las autonomías tienen mucha importancia en las comunidades y nuestro teatro depende estrictamente de la Generalitat de Cataluña, del gobierno catalán. No, o sea, yo no tengo no tengo más que esa financiación, digamos, no tengo ni ministerio ni ayuntamiento como el Teatro Libre, que es diferente, ¿no? Es un consorcio de varias instituciones. Nosotros dependemos única y exclusivamente de la Generalitat de Cataluña. Sabéis que nosotros, como toda España, teníamos el 0,007 o el 0,07% del presupuesto general dedicado a la cultura. Se hizo hace muchos años en Cataluña, se firmó todos los partidos políticos un pacto que ganara quien ganara, se tenía que llegar al 2% del presupuesto general. Y entonces hemos llegado al 1,7 y ahora estamos parados porque nadie aprueba los presupuestos. Entonces estamos ahí, no llegamos al 2 porque nadie aprueba los presupuestos. Si los aprobaran, llegaríamos al 2, ¿no? Pero no llegamos. Entonces tenemos ahora este problema. Pero, no obstante, yo no me quejo. Tenemos 18 millones de euros de dotación. Pero para programar 4. Esa es la pregunta. Claro. Solamente os recuerdo que en el Odeón de París la bancarrota vino porque tenían 30 millones, 25 para la estructura y 5 para programar, y eso lo hundió en la miseria, ¿no? Bueno, son esas cosas, ¿no? Y lo que hablábamos antes, por ejemplo, de la contratación laboral, a mí me parece extraordinario en los contratos laborales de ahora, que en este país se haya perdido la temporalidad, pero en el arte es consustancial y esa singularidad hay que tenerla en cuenta. En relación con esto que estabas diciendo de los 4 proyectos, quería preguntarte que nos expliques un poco cuál es digamos, el modelo más artístico, ¿no? Desde el punto de vista artístico que desarrolláis en el Teatro Nacional. Es decir, ¿cuáles son las líneas de actuación, os objetivos desde el punto de vista tanto repertorio como de vínculo con territorio, todo este tipo de cuestiones? Mira, nosotros tenemos un contrato programa que ahora se va a hacer de nuevo y que el próximo mandato lo cogerá el nuevo contrato programa. Y el contrato programa marca una serie de pautas y de misiones que tiene que tener el Teatro Nacional de Cataluña, cosa que a mí me parece bien porque esas limitaciones, bueno, nos ayudan a trabajar desde un punto de vista. Evidentemente, el Teatro Nacional de Cataluña, como es lógico, tiene la misión de promover la lengua y la cultura catalanas, lógicamente. Yo tengo un 75% de obras en catalán y un 25% de obras en otras lenguas, ¿vale? Todas otras lenguas. Entonces, eso me parece que es una misión que está ahí, lo de promover la cultura y la lengua catalanas, me parece bien, teniendo en cuenta, básicamente, además, que venimos de una dictadura, ha pasado muchos años, pero aún la arrastramos en muchos aspectos, donde las lenguas estaban prohibidas, donde no se podían hablar, donde no se podía escribir. Por eso, cuando viene la democracia, hay toda esa especie de alud de autores que escriben en catalán, que escriben en gallego, porque no lo podían hacer antes, sobre todo en catalán, eso pasaba, ¿no? Entonces, todo eso viene porque ha habido una serie de prohibiciones que no han dejado que la gente se exprese de una manera. Pero bueno, hoy y desde la democracia esa lengua se estudia en el colegio,
se trabaja en el colegio y somos todos bilingües, cosa que encuentro que es una ventaja extraordinaria en la vida. Y también pienso que estamos en ciudades con una diversidad. Hace muchos años decían que en Cataluña había 6 millones. Éramos 6 millones, somos 6 millones. Yo creo que ahora somos más de 7 millones y medio y que todo lo demás son inmigrantes. Por tanto, es una ciudad abierta, diversa, diferente, con mucho tipo de gente de lenguas. Hay aulas en algunas escuelas públicas que tienen 20 lenguas dentro. Entonces, bueno, eso hay que entenderlo, hay que ver lo que es, ¿no? Entonces, en el teatro tenemos una serie de pautas a seguir de contrato programa. Por ejemplo, repertorio, hay que hacer repertorio. Yo a veces eso lo discuto, a veces porque ellos dicen que el repertorio es siglo XIX. Y digo que el repertorio también podría ser Cortés, ya tendría que formar parte del repertorio, digamos, ¿no? Señor de los años 80, hoy estamos en el 25 y que los repertorios también son nuestros artistas de hoy, ¿no? Y nuestras artistas. Pero entiendo, hay un repertorio que hacemos y eso está ahí, lo tenemos que hacer. Y a mí yo también me interesa desenterrar muchos autores y sobre todo autoras que les tiraron un camión de arena encima en un momento dado, tanto la burguesía catalana como el franquismo, etcétera, y que son gente que a lo mejor teatralmente no nos representarían tanto, pero que a nivel de discurso me parecen muy importantes, ¿no? Y entonces lo empezamos desenterrando como María Aurelia Capmany, Montserrat Roig, es decir, gente que a lo mejor no conocéis, no tenéis por qué conocer, pero que forman parte de nuestra vida cotidiana y de nuestra cultura y de nuestra día a día. Luego también tenemos también como misión una cantidad de obras anuales dedicadas a los jóvenes y entonces yo un poco intentar hacer de la necesidad virtud, encargo una obra sobre un tema que me interesa y que creo que es básico. Por ejemplo, encargamos una sobre el consumo de pornografía en los jóvenes que escribieron, dirigió una persona con gente de 18, 20 años en el escenario. Eso fue un éxito brutal y lo hemos hecho con los teatros en red que llamamos en Cataluña para que ellos, porque ya sabéis, ya lo sabe Fefa, tenemos siempre unos dramas para ir de gira, que esto es una cosa infumable ya, y entonces y los llevan estos teatros en red, que llevan estas giras, pero podemos conseguir que eso lo vean los chavales, las chavalas de toda Cataluña y son obras muy importantes. Este año, por ejemplo, hemos hecho una que está funcionando, que es una maravilla, que se llama Tarsius, que es un tipo de mico que se autoagrede cuando nota la agresividad que hay alrededor y que habla sobre el suicidio juvenil, que sabéis que es una de las primeras causas de muerte. Creo que la primera es la violencia contra las mujeres y la segunda es esta. O sea que es muy fuerte, ¿no? Entonces, por ejemplo, también acoger algunas obras para el teatro familiar y yo me he impuesto, porque eso está en mi programa, toda la parte internacional, que creo que es importante para que haya una serie de teatros cómplices donde trabajemos juntos, entre ellos también está el CDN, para que trabajemos juntos, donde coproducimos, hablamos. Este año pues hicimos una coproducción con el CDN que dirigí yo, el año que viene haremos otra que no puedo desvelar aún, que no podemos decir, pero haremos otra de otra manera, y también pues he coproducido con la directora del teatro de la Comédie de Genève o con la directora del International Theatre Amsterdam, vienen aquí. Entonces hacemos estos pequeños intercambios un poco para estar juntos, para poder luchar por la cultura, por la defensa de la cultura, que en momentos políticos a veces está en momentos difíciles. Entonces creo que el estar juntos es muy importante. Moi ben, creo que nos queda bastante claro como é o voso modelo non só no sentido do repertorio, sino ademais eso no sentido organizativo, xa un pouco máis concreto. E quería rematar coa mesma pregunta que lle plantexaba a Darak, que na túa opinión, cales serían os retos, non, de futuro? Que desafíos ten o Teatro Nacional de Cataluña como compañía xa moi asentada, non? Pero sempre hai algo. Falabas de internacionalización, evidentemente, pero non sei hai se pensas que a persoa que te suceda ten aí un reto importante, non? Que deberá encarar antes ou despois.
Perdóname, la pregunta es exactamente... Sí, los retos que tiene, a pesar de ser ya una compañía muy asentada, hablabas de la internacionalización como reto que te impusiste a ti misma, pero me gustaría saber si tú percibes ahora mismo pues una necesidad, algo que va a ser el gran reto de futuro del Teatro Nacional de Cataluña, que probablemente ya se tendrá que encargar a lo mejor la persona que venga después de ti o que tú misma ya empezarás a preocuparte por eso. Pues para mí uno de los retos, mira, nosotros empezamos con un pequeño ciclo, porque yo en un momento dado pensé que vivimos en el Mediterráneo y que no digo solamente el Mediterráneo los que nos toca la costa mediterránea, sino el Mediterráneo es nuestra cultura en general, ¿no? Y entonces pensábamos que yo quería mirar a la otra parte del Mediterráneo que nunca miramos. Hicimos un ciclo que se llama Barcelona Calling Beirut el primer año, Barcelona Calling Palestine el segundo, el año que viene haremos Barcelona Calling the Arab World. Y eso es para mí un reto porque entonces todos los teatros europeos se han acercado a nosotros. Ha sido una cosa extraordinaria, pero brutal, intentando hacer como una especie de red de apoyo a ciertas compañías de todos nosotros y de todos los teatros de aquí, de allí, de Egipto, de Barcelona, de Marsella, y entonces es muy interesante y eso está muy bien. Por ejemplo, yo estoy aquí en Bruselas hace 2 días y ayer fui a ver una de las cosas que hemos coproducido nosotros de una artista maravillosa que la está coproduciendo por Francia. Me pareció un espectáculo maravilloso. ¿Por qué creo que es un reto? Porque yo creo que muchas veces en Europa, en el primer mundo, hemos llegado, que no es nuestro caso porque estamos en otro sitio, pero se ha llegado el estado del bienestar nos ha dado un poco la sensación que necesitamos siempre mucho dinero para hacer muchas cosas, ¿no? Y entonces yo encuentro que esta gente ha vuelto a centrar lo importante en el discurso y en lo que cuentan, no tanto como en lo que hay alrededor, porque no tienen lo que hay alrededor, porque los censuran, porque no los dejan hablar, porque no pueden hablar de esto, porque no pueden hablar de lo otro, porque les tiran una bomba, porque les mandan un dron. Entonces, bueno, y creo que ellos han convertido el arte en una necesidad, y para mí eso es un pequeño reto que yo creo que tenemos que tener. Bueno, pues creo que está claro. Moitas gracias, Carme. Digoche como a Lara que igual quédate aí. Claro que isto é moi raro porque estades aí nos vosos cuartos e nos estamos aquí, pero bueno, é como se estivesedes aquí, polo tanto ainda pode haber algunha pregunta non do público. Quen sí que está de verdad aquí na súa terra Fefa Noia, que é de sobras coñecida para todas e para todos, porque agora mesmo é a adxunta á dirección do Centro Dramático Nacional en Madrid, pero foi uns anos tamén directora do Centro Dramático Galego, polo tanto, interesanos moito que este aquí porque ten esa dobre perspectiva, non? De un gran teatro nacional fronte ao funcionamento do que podía ser aquí con ese modelo, non? Que non sabemos aínda moi ben ou xa intuímos que está esgotado. Entón, bueno, Fefa en realidade ven a contarnos como funciona, cal é o modelo do Centro Dramático Nacional, pero, bueno, por suposto que estou segura de que tamén ten unha opinión sobre o Centro Dramático Galego e, polo tanto, pois no debate seguro que tamén aportará non esa idea. Pero, bueno, agora mesmo vou falar do Centro Dramático Nacional. Hola, moi boa tarde. Boa tarde, Carma. Hola. Sí, efectivamente, o que vou facer, se vos parece ben, é seguir un pouco o esquema de preguntas que fixeches, que utilizaches para os meus compañeiros de mesa, pero igual nin fai falta que me repitas, porque xa máis ou menos as teño claras e despois se queda calquera cousa, queda dúbida, xa me dis e eu contesto. O Centro Dramático Nacional, nos accedimos ao Centro Dramático Nacional en xaneiro, o 1 de xaneiro de 2020, accedimos por concurso público, se fai concurso público con proxecto de dirección, polo menos eu falo do que é ata de agora, non? Cun plan director, que é o plan director que é un pouco, supoño que dicía Carma tamén, que é vinculante ao contrato. O director do Centro Dramático Nacional, neste caso Alfredo Sanzol, chega á dirección cun equipo limitado, pero un equipo, que non chega só o director ou a directora do Centro Dramático Nacional, senón que chega cunha dirección adxunta e adoita ser así para case todas as unidades dependentes do INAEM.
como somos nós, cunha dirección adxunta, con dúas direccións técnicas, porque nós temos dúas sedes, máis o local de ensaios, que son 3 salas de ensaios, dúas direccións técnicas, unha dirección de produción, unha coordinación artística, e xa está. Ese é o equipo, digamos, que somos, pódese facer así porque temos contratos asinados de alta dirección, chámase, ¿no? Entón, son contratos vinculados ao director. Se Alfredo mañá ergue, se di que el quere deixar a dirección do centro dramático e que marcha, nós temos que marchar con el. Non nos queda outra, non? Estamos vinculados ao seu contrato. O Centro Dramático Nacional non ten identidade xurídica propia, depende do INAEM, do Instituto Nacional das Artes Escénicas e da Música. E eu aquí teño unha mala noticia, é dicir, con respecto ao modelo de xestión, non sei se poderéis ser de moita axuda neste senso, porque, non sei se o sabedes, pero nestes momentos hai moitos anos xa que se abriu o debate sobre a necesidade de reformular o marco administrativo para desenvolver axeitadamente a actividade do Centro Dramático Nacional, e dicir, e para reformular non só do Centro Dramático Nacional, de todas as unidades de produción dependentes da ENAEM, que son a Compañía Nacional de Teatro Clásico, a Compañía Nacional de Danza, o Ballet Nacional, o Centro de Documentación Teatral, a JONDE, aínda que me quedan 2 ou 3 de música e de danza. A necesidade de reformular a identidade xurídica do INAEM e cambiar a forma, porque o Instituto tampouco é a solución, non é unha panacea. Nos igual non compartimos exactamente todos os problemas co Teatro Nacional de Cataluña ou co Centro Dramático Galego, pero temos os nosos problemas, entre eles, que se mencionou esta mañá, a intervención previa, que é un problema ou un cúmulo, digamos, que xera moitísimos obstáculos para o axeitado desenvolvemento da nosa actividade. Unha vez dito, hai outra cousa, por exemplo, que nós botamos moito de menos, que é, nós temos un orzamento anual, o noso orzamento nestes momentos, estou falando exclusivamente de orzamento para produción, para actividade artística, de produción e programa de transversais, que explico a continuación, é de 5,5 millóns, pero de aí non sae nada, é dicir, o persoal está totalmente, depende do INAEM, que é dicir, é o INAEM o que cubre económicamente tanto a contratación de persoal como o manteñamento dos edificios, alugueres e demais. Deixade pensar un segundo, a ver que non me esqueza nada, digamos, un pouco do marco, hai eso que vos dicía, unha eiva do Centro Dramático Nacional tamén, que creo que no caso de Karma é diferente, é que nós non temos acceso a nosa recaudación, que é a recaudación do dramático vai directamente á facenda pública. Nos podemos, como estamos a facer, de feito, con iso estamos moi contentos, podemos esgotar localidades, encher os patios de butacas e demais. Agora, debos conta que temos no Teatro María Guerrero son 2 salas, a Sala da Princesa e a Sala Grande, e no Teatro Valle Inclán son 3 salas. A Sala Grande, a Francisco Nieva e a Mirlo Blanco. Temos moi bons datos de público e nos non temos acceso a esa recaudación. Temos un orzamento que sí se incrementa moi levemente de ano en ano e agora está máis ou menos estabilizado en 5,5 millóns. E unha vez dito isto, se vos parece ben, explico un pouco o noso proxecto, digamos, máis artístico. Isto sería o marco administrativo no que temos que traballar. O proxecto artístico, os obxectivos principais do plan director que estamos desenvolvendo agora son o apoio á dramaturxia contemporánea, a internacionalización e a renovación de públicos. Eran os 3 puntais do noso proxecto. Si considerábamos que é certo que facemos todas as temporadas unha produción, ao menos unha produción para garantir que vai pasar algo de repertorio polas nosas salas, pero si considerábamos que xa esa débeda histórica estaba un pouco saldada, é dicir, que o Centro Dramático Nacional levaba ata que nos incorporamos prestando moita máis atención ao repertorio do século XX, que é a dramaturxia contemporánea, e atopábamos que tiñamos unha autoría que non tiña espacio onde amosar os seus traballos. Entón, sí que un dos nosos puntais, digamos, é reforzar, incentivar e crear espacios para a creación dramatúrxica tamén. As liñas transversais do plan director son, as en poucas palabras, paridade, inclusión e reparto xeográfico.
É certo que o Centro Dramático Nacional, como sabedes, é para todo o Estado español. Ten sede en Madrid, pero podería ter sede en Barcelona, podería ter sede en Santiago de Compostela, porque non deixa de ser o Teatro Nacional para todo o territorio do Estado español. Entón, iso hai que telo en conta dentro do marco de realidade da institución, pero sí que temos que telo en conta todo o que poidamos a hora de implementar o noso proxecto. E a nosa actividade se vertebra principalmente, por unha banda, somos eminentemente unidade de producción teatral, que decir, producimos, pero por outra banda tamén desenvolvemos un programa de actividades transversais que vos explico agora que consideramos fundamental tamén para o desenvolvemento do noso proxecto. Producción, pois facemos produccións propias, coproduccións, nunha porcentaxe moi minoritaria, moi pequeniña, compañías invitadas. Convidamos a unha compañía, unha produción totalmente allea, que nos parece que ten que pasar polo dramático. Dentro destas producións propias, sí, facemos anualmente unha produción de repertorio para elenco xoven, para elenco noviño, de actrices e actores de menos de 30 anos, como é, por exemplo, pois o ano pasado fixemos Nada, de unha adaptación á escena de Nada de Carmen Foret, para que vos fagades unha idea. E despois facemos o que nos damos en chamar acción dramática, que é todo o programa de actividades transversais, que son actividades transversais e de mediación. Dentro de acción dramática, teño aquí anotado para non esquecerme de ningún punto, por si hai algo que vos interese, queredes que o desenvolva, están orientadas por unha banda a público, a crear público a nosa audiencia, e por outra banda profesionais, o sector profesional. Para explicalo, para o sector profesional, o que temos que facer, digamos, para garantir que as persoas que acceden a ese tipo de actividades son verdadeiramente profesionais e creamos unha base de datos que xa existía. Gran parte deste traballo é un pouco herdado e o mellor matizado, non? Pero que xa existía, que son os profesionais do dramático, que facemos unha convocatoria aberta cada 2 anos para que todos aqueles profesionais novos que se van incorporando ao mercado poidan presentarse, nos analizamos ou pedimos pois que haxa un percorrido profesional dun mínimo de 2 anos, é dicir, que non sexan recén egresados, e a partir de aí, e que teñan algún tipo de titulación que garanta a súa profesionalidade, ou senón unha trayectoria que garanta a profesionalidade, pasan a formar parte desa base de datos e, polo tanto, poden acceder a todas as nosas actividades orientadas a profesionais. Dentro das actividades para públicos, isto xa só menciono, digamos, para que vos soe, facemos un club de lectura que é coordinado por unha dramaturga ou dramaturgo contemporáneo, un taller de iniciación á escritura teatral para non profesionais do sector, para a xente que lle guste escribir e lle apeteza probar un pouquiño fortuna, encontros, como se fan en moitos outros teatros, encontros cos equipos artísticos, cartas blancas, que son debates, pero adoitan ser debates, nos facemos unha carta blanca, isto ven un pouquiño máis de Francia, que se fan moito, non? Ofrecemos unha carta blanca aos artistas que temos nas nosas producións, entón, eles, antes de estrear, un pouco organizan, pensan, deseñan esa actividade con contidos que lles poidan interesar ou que poidan nutrir un pouco que vai ser os ensaios e a producción. Facemos máis dramas, que son unha especie de apontamentos escénicos para xente que aínda non ten o proxecto claro, pero sí ten algunha idea que poida testalo co público, que pode ser unha conferencia performativa, ten diferentes formatos. Facemos talleres de conciliación, que son para que as nais e os pais que queran que teñan nenos pequenos poidan deixar os nenos facendo un taller gratuito nos teatros mentres eles van a ver a función. É unha forma tamén de que os nenos se familiaricen co edificio do teatro, que os talleres adoitan ter algo que ver co que os pais ven no teatro, despois tamén se xenera un pouco de comunicación entre nais e fillos, e pais e fillos, taller de títeres para nenos, facemos o cinedrama en colaboración coa Academia de Cine, que é cando hai un proxecto teatral que ten certa vinculación fílmica. Por exemplo, agora tivemos unha peza que se chamaba, ou que se chama aínda, Dibuxo dun zorro ferido, dibujo un zorro herido, e esta peza tiña bastante inspiración en Patricia Highsmith e na súa serie con Mr. Ripley, co señor Ripley. Entón, se fixo unha proxección dunha desas películas, se fai un debate co equipo artístico da peza e se é posible, de cando en vez, cos equipos dos filmes que se proxectan.
E para profesionais, pois tamén temos toda unha serie de actividades, como son as residencias dramáticas. Nos conformamos un grupo de 4 autoras e autores que a idea principal é mercarlles tempo, para que non teñan que preocuparse por gañarse a vida e poidan escribir. Entón, están toda a temporada con nós, están escribindo peza, ese objetivo principal, que entregan no final da residencia, nos comprometemos a publicala e unha vez que se entregan esas pezas, decidimos se producimos ou non algunha desas pezas, para que vos fagades unha idea digamos, o productivo que este programa, que segundo o meu punto de vista é un dos, digamos, dos principais causas de orgullo para nós. Levamos aproximadamente o 50% producido e desas producións casi un 100% grandes éxitos, dúas delas tivemos que facer reposición, que iso é algo moi estrago, se fai moi contadas ocasións no Centro Dramático Nacional. Unha delas, de feito, dunha autora galega, de Esther Carrodeguas, con supernormais, supernormales. Facemos tamén residencias dramáticas europeas, que é unha colaboración que facemos con diferentes teatros de Europa, o KVS, que é onde está agora Karma, co KVS de Bruselas, co Festival Actoral de Marsella, co Teatro da Xuventude de Zagreb, con Maxim Gorki de Berlín en ocasións, nesta edición non, faltame un co Teatro Nacional de Lituania. Aí conformamos un grupo internacional, cada teatro aporta un autor ou autora, fan estancias en cada un dos teatros para coñecer a realidade teatral neses países e tamén a súa o obxectivo principal é que escriban obra, que entreguen obra ao final. No caso do noso autor ou autoras, comprometémonos a publicar e, por exemplo, a autora que tivemos o ano pasado si será producida xa. Facemos intercambio, estreamos agora un intercambio co Teatro Nacional de Taiwán en Taipei, que será un intercambio de artistas. Tenemos aquí un autor taiwanés e eles recibirán a un autor ou autora do Estado español, e tamén temos un par de colaboracións coa Sala Beckett. Unha delas é unha residencia breve de escritura que está máis orientada a autoras e autores cataláns, porque está cuberta económicamente pola SGAE en Cataluña e pola propia Sala Beckett, e veñen a facer estancia no dramático, e nos facemos un programa de encontros e actividades diversas. E a segunda é unha colaboración que facemos co Obrador de Estivo, Obrador de Verán da Sala Beckett, que enviamos sempre a unha persoa ali a asistir ao Obrador de Verán. E despois temos clases magistrales, talleres intensivos para profesionais, o Dramaut, que son talleres inclusivos, que dicir, para incentivar a creación de proxectos inclusivos, de proxectos que poñan en primeiro plano a inclusión. Pois, por exemplo, o Dramaut saiu a colaboración con Chela de Ferrari, que é unha directora peruana que veu a facer un Dramaut, e finalmente fixo a Gaviota, unha versión da Gaviota de Chekhov para un reparto prácticamente na súa totalidade cego ou con unha alta discapacidade visual, que se estreou no Festival de Aviñón, só a modo orientativo. Organizamos as xornadas de plástica teatral en colaboración con diferentes asociacións do sector, organizamos o Salón Internacional do Libro Teatral todas as temporadas. Sí que reforzamos dende a nosa chegada tamén moito o programa para bolseiras e bolseiros, porque, e ademais cada vez con máis con unha recepción meirande e aí sí que é unha forma como de entablar unha primeira ponte, digamos, coas persoas que van ser recén egresadas co dramático. Facemos tamén finalmente o Dramático Weekend Pro, que é unha fin de semana que organizamos, isto sí que é máis a porta pechada só para profesionais do sector, de programación, de dirección dos teatros. Karma estivo varias veces xa no Dramático Weekend Pro, de feito, non? Que é unha fin de semana na que recibimos a profesionais, e a idea é que os artistas que van a estar na temporada seguinte expliquen os diferentes programadores ou xestores
ou directores de institucións os seus proxectos e que, ao mesmo tempo, polas tardes, poidan ver os proxectos que temos nos escenarios. E tamén un pouco a idea de que se familiaricen moito cos artistas. É certo que hoxe en día non é tan sostible ás veces mover as producións enteiras e facer grandes xiras, ademais, como di Carmen, nós temos un problema grande para facer, non podemos facer xiras grandes, facemos xiras de 5 bolos, sí que facemos 2 xiras por temporada, pero son 5 cidades diferentes, 5 destinos diferentes, son xiras reducidas. Entón, o noso interese está tamén en ampliar a visibilidade das artistas e dos artistas. É dicir, que entren en contacto directo con outras institucións e que se poida falar de ir alí a desenvolver proxecto máis adiante, non? E niso consiste o dramático Weekend Pro. E finalmente temos temos unha parte de publicacións que son sempre porque non somos editorial, entón sí que facemos tiradas bastante reducidas para non competir con editoriais, que a iso teñen bastante complicado as editoriais que publican teatro, pero facemos unha colección de novos dramas, temos unha colección que son moitas veces bilingües, tamén, quero dicir, por exemplo, Dibujo un zorro herido en catalán, porque o autor escribiu en catalán en orixen. Todo iso que estou falando, obviamente, é un pouco sempre traballando con todas as linguas oficiais do Estado, en catalán e en castelán. Supernormales tamén se publicou nos 2 idiomas, etcétera. Publicamos, temos a colección de residencias, tanto dramáticas como europeas, temos unha colección que se chama Descubrindo a Escena, que facemos, a verdade que son exemplares moito máis limitados, porque cando vemos verdadeiramente que hai unha necesidade, por exemplo, fixemos un volume sobre perruquería teatral, que non había nada publicado en castelán sobre perruquería, especificamente sobre perruquería en teatro, non? Temos a revista Dramática, que é unha revista semestral que ten como idea principal falar de teatro, pero falar de teatro sempre dende a perspectiva de outras disciplinas ou imbricando teatro con outras disciplinas. Fixemos un número de teatro e política, fixemos un número de teatro en infancia e xuventude, agora fixemos o número que sacamos agora é sobre o son, e o seguinte será sobre teatro e mediación. E facemos tamén un dramanaque, que é unha forma un pouco lúdica e artística tamén de contar a nosa temporada a través dun tebeo, dun cómic que sacamos trimestralmente tamén. E finalmente temos todos os nosos proxectos de mediación, que trato de enumerar moi rápido: Open Almendrales, que son abrir as portas das nosas salas de ensaios que están na Rúa de Almendrales, no barrio de Usera, os veciños e veciñas, non? Traballamos activamente con todo o tecido asociativo do barrio de Usera. Novos Dramáticos, que é un grupo que facemos anualmente para nenas e nenos que van aos colexios públicos preto das nosas sedes e das salas de ensaios de entre 8 e 11 anos, e para fillas e fillos de traballadores, e eles reúnense todos os luns. Está coordinado por Lucía Miranda, que é unha pedagoga, directora, dramaturga. Reúnense todos os luns para xogar un pouco a entender isto que é o teatro, e a temporada seguinte eles mesmos deciden se queren participar no proxecto dese ano de Novos Dramáticos como actrices e actores ou como na parte da dirección, da dramaturxia, tal. Ao final todos queren actuar, xa vos digo que non hai non queira pisar escenario. E chamamos a profesionais de renome, quero dicir, o ano pasado foi o propio Alfredo que dirixiu Novos Dramáticos, este ano son Los Bárbaros, estivo Dan Jemet, un director e dramaturgo inglés, así un longo etcétera. Estará, non podo dicir quen vai estar a temporada que ven, pero vai estar un nome tamén moi coñecido, e facemos unha produción ben feita, non é unha mostra de fin de curso. É dicir, tamén comparten escenario, obviamente, con actrices e actores profesionais para que os nenos, se non queren sair a escena no último momento, non teñan que sair e non pase nada, pero si se fai unha produción seria para que eles entendan o que verdadeiramente facer teatro en condicións, non? Temos os Xóvenes Dramáticos, que empezamos este ano, é un grupo que facemos tamén para rapaces entre 16 e 25 anos,
coordinado neste caso por Carlota Gaviño e, bueno, por la compañía Grumelot, e eles o que van facer reunirse, non tanto facer producción como fan os novos dramáticos, senón reunirse tamén todos os meses no teatro, van a ver as funcións, propiciamos encontros cos diferentes artistas e despois a petición, digamos, imos ver, que este é o primeiro ano, os resultados non vos podo falar deles, pero imos ver, a ver, a idea que desenvolvan algún tipo de peza, non ten que ser teatral, pero algunha manifestación artística, algo que a eles de suxira este contacto constante ao longo da temporada cos artistas que pasan polos nosos teatros. Temos un programa coas cárceres moi importante, moi consolidado xa. Nos temos que, despois de moito tempo traballando coas institucións penitenciarias, conseguimos que veñan grupos de presas e presos a ver as nosas funcións, adoitan vir a ver un pase previo, despois nos imos ao cárcere co equipo artístico tamén, en ocasións incluso podemos facer a función, cando a función é moi desposada ou cando permite verdadeiramente facerse sen escenografía. A derradeira que fixemos ali foi en Alcalá Meco, foi a peza que tivemos, a produción que tivemos con David Trueba, Los Guapos, e propiciamos un intercambio constante e fixemos tamén un drama walker con eles, coas presas de Alcalá Meco, que verdadeiramente moi emocionante, témolo na nosa página web, por se tedes interese ou curiosidade por escoitalo, onde as propias presas contan as súas historias en primeira persoa, sempre despois de facer durante toda unha temporada talleres e ordenar e axudarlles un pouco a ordenar as ideas e a atopar a forma artística que lles poida estimular máis a cada unha. Naquel caso foi a cargo a coordinación de Edurne Rubio, unha artista española, pero afincada en Bruselas, en Bélxica. Temos os Drama Walker, que xa mencionei, que son ficcións sonoras. Fixemos de feito que tamén nos permite a redistribución xeográfica. Fixemos de feito, os Drama Walker están todos colgados na nosa página web. Fixemos un Drama Walker sobre Vite, en colaboración co Centro Dramático Galego, entre outras institucións, tamén con Chévere. Fixemos un drama walker sobre Poblenou en Barcelona, en colaboración principal coa Sala Beckett, pero fixemos tamén con Santiago de Chile, con México, estamos agora con Uruguai, é dicir, é algo, e fixemos tamén uns cantos entre eles, o drama walker da Cañada Real, tamén, que non sei se coñecedes a dificultade, a problemática do barrio da Cañada Real en Madrid, pero un barrio que leva agora non sei dicir o número exacto de anos, pero creo que agora se debe levar por 6 anos en luz, que é unha barbaridade para toda a comunidade que vive ali no barrio. Fixemos un drama walker que, de feito, se converteu despois nunha produción. Os drama walker iso son, se traballa unha coordinación artística que traballa co tecido asociativo de determinada zona, a partir de aí extrae as historias, se conforma un grupo de dramaturgas e dramaturgos que se familiarizan con esas historias, fan unha escolla de que historia queren contar e ficcionan a partir de aí. Escriben ficción, gravámolas con cunha diseñadora ou diseñador de son, é moi importante o aspecto do son, cuidámolo moito para xenerar a atmósfera e xenerar verdadeiramente un efecto inmersivo, digamos, para que cando o público escoite os drama walker síntase verdadeiramente no lugar. E despois se colgar na nosa página web, onde hai unha cartografía que ti podes escoller seguir dende casa ou facendo percorrido alá onde sexa o drama walker. Despois temos visitas guiadas, matinais, e temos funcións sempre, cando as compañías que veñen, obviamente, son a produción catalana, pois facemos sempre un mínimo de 2 funcións en catalán ou en galego ou en euskera. Accesibles, facemos sempre funcións accesibles, 2 funcións accesibles por producción, e temos unha pequena colaboración tamén con Pedagogías Invisibles, que a idea é un pouco de levar o teatro ás aulas, é dicir, nos cubrimos un artista que vai ás aulas de determinado grupo de colexios e desenvolve un proxecto, cada proxecto é diferente porque o deseña o propio artista ou a propia artista, e vai ás aulas a desenvolver ese proxecto cos rapaces e cos rapaces. Isto máis ou menos é o programa que estamos desenvolvendo. Tamén quería contarvos, que foi un pouco pesada, pero quería contarvos ou numerar polo menos as liñas de actividade que facemos para que vexases na medida xusta, quer dizer, co orzamento que temos, as actividades que desenvolvemos. Eu creo que ata aquí, non sei se me deixo algo.
pero Non sei se podemos abrir sí. un pequeno tendo en conta que logo vai haber un debate máis consistente, igual algunha das persoas do público quere preguntar algo concreto sobre o que eles dixeron. Non abrades, por favor, debates que teñan que ver co CDG agora mesmo, senón simplemente cuestións e dúbidas que medo me dades vos. Senón cuestións e dúbidas sobre as tres intervencións. Carlos. Grazas. Penso que non é sobre o Centro Dramático Galego. É unha cuestión case ontolóxica. Cando eu escoito Teatro Nacional de Cataluña, entendo o que significa nacional. E se o Centro Dramático Galego fose o Teatro Nacional Galego, tamén o entendería. Mais, cando Carme presentou o Estado español como cuase federal, ese cuase envolve algún tipo de distorsión. Entón, nen sempre entendín o que significaba nacional cando falamos do Teatro Nacional, como é? Centro Dramático. Centro Dramático Nacional. Sí, non entendín exactamente que significa estatal, significa que É nacional. É dicir, aí está recoñecéndose España como nación e o teatro público de España. A pregunta ven agora. Mira, hai do propio concepto do INAE. Vou poñer un exemplo de outra parte do INAE e despois adiantache ti aquí algunhas cousas que quería preguntarte como é hoxe, para o caso específico do teatro da produción dramática. Para o caso do Centro de Documentación Teatral do INAEM, noutras xornadas, preguntei directamente á directora que significaba iso, que documentaba. E a resposta foi: enviamos fotógrafos a todos os espectáculos que se fan en Madrid. E recibimos todo o que queira enviar de outros sitios. Iso parece que non respondía moito á nación. Era unha idea do Estado bastante particular. E teño a sensación de que históricamente, non falo de hoxe, que históricamente o Centro Dramático Nacional foi, non tan exagerado, pero un pouquiño como centro de documentación. Aquí adiantache que as publicacións, telepublicacións bilingües, e que... Non só as publicacións, Digo, é dicir, un dos obxectivos que teñamos, que é a redistribución xeográfica, sen poder negar a evidencia que as sedes do Centro Dramático Nacional están en Madrid e, polo tanto, hai unha parte da actividade fundamental que se desenvolve en Madrid, eso é innegable, pero e iso sí que o podo garantir porque eu me encargo persoalmente de garantir que sexa así dende a selección das persoas que participan en talleres, en programas artísticos, en programación, tanto paridade como distribución xeográfica. É dicir, facemos todo o que podemos, é dicir, igual que os proxectos, non só as publicacións, os proxectos, as residencias, etcétera, sempre en calquera das linguas oficiais do Estado. As xiras garantimos, agora o que podemos garantir coa realidade orzamentaria é 2 xiras por temporada e cubrir todo o territorio español, que fixemos un plan, un mapa, sistemáticamente o que fixemos é garantir que pasamos por todas as comunidades autónomas do Estado español. Que deberían ser xiras meirandes, totalmente de acordo. E despois xiramos moito, por eso temos tamén coproduccións. E as coproducións é que poidan xirar. E esa é unha conversa que temos sempre cos artistas. Antes de, cando falamos con alguén, chamámonos activamente a alguén, ou alguén ven a presentar o proxecto e nos parece interesante, o incluímos na programación, na nosa actividade de produción, sempre temos esta primeira pregunta ao principio de todo. É dicir, produción propia ou coproducción. É dicir, todo ten pros e contras. Se é coproducción, entón, ides poder xirar todo o que vos consigades. Me explico, se é produción propia, pode ser que sexa unha das escollidas para xirar e vai facer 5 bolos, quer decir, 5 E para além das xiras idades. E da presenza no territorio, como xestionades agora desde o vosso proxecto, por exemplo, a diversidade lingüística? A que te refires con xestionar? Nos garantimos 2 funcións en galego ou en castelán ou en euskera. Publicamos en galego, en castelán e en euskera. Nos programas de residencia garantimos a lectura de calquera proxecto tamén, incluso proxecto e programa solicitude de residencia en galego, en castelán e en euskera. Así é como xestionamos.
É dicir, a idea é que haxa a miranda igualdade posible de condicións. O sea, estatal. Sí, sí. Quero dicir, supoño que respondendo á pregunta que facía Carlos, é máis estatal. Claro, Estatal, é máis claro. estatal que nacional no concepto de nación clásico, non? Bueno, claro, obviamente, claro, sí, claro. claro, Aí, sí, efectivamente, eso sí é ontolóxico, meternos noutro, sí, claro. é estatal. Queríades vos... bueno, dicen vos porque levantastes a man ao mesmo tempo, creo que ainda non sodes unha unidade. A miña pregunta non é ontolóxica, é moi fácil, é para Carmen Portacelli. Dos 18 millóns de euros, eu sou Manuel Guede, Carmen, dos 18 millóns de euros que ten o Teatro Nacional, canto é para a produción e canto é para a estrutura, digamos, non? Carmen, falabache de Manuel Guede, Está muteada. escoitabas moi ben. No, es que ¿sabes qué pasa? Que no oigo bien a la gente que está ante el público. Claro, no la oigo bien. Si me puedes repetir. Sí, trasladache a Oye, claro, ¿eh? Dice, pregúntache Manuel Guede deses 18 millóns de euros que é o vos orzamento, canto é para a produción e canto é para o que é a xestión, digamos, do teatro. Bueno, un teatro tan grande como el Teatro Nacional de Cataluña, con 3 salas, una de 860 personas, una de 266, 300, depende de cómo esté situada el escenario, y otra de 210, 300 también, depende de cómo esté situado. Tiene, y con todo el personal que está trabajando, y entre fijos y fijos discontinuos, y toda la gente de jurídicos, de todo, oficina técnica, etcétera. Para la estructura se lleva mucho dinero de esto, en realidad se lleva 13 millones y medio, 14. Vale, para matizar, pregunta tanto invierte la limpieza de los cristales. No entiendo nada de lo que habéis dicho. ¿Cómo? Bueno, eso igualmente. Pregunta a Guede que canto, por matizar, que canto gastades na limpeza dos cristais. ¿Cuánto gastáis en la limpieza de los cristales del Teatro Nacional? Los cristales. Sí. Sí. Pero claro, es que no es un problema, es así. Estos teatros que son tan grandes tienen muchísimo personal. La mayoría del dinero se va en eso, en la cantidad de personal que hay, ¿no? Más que los cristales del mantenimiento. Pero bueno, es verdad, es un teatro que se construyó en 1996 y yo te puedo asegurar que hay muchísimas partes que están ya muy envejecidas, por ejemplo. Vale, para anunciar, no, para hacer pertinencia, pregunta. Sí. Se gasta máis na limpeza dos cristais do Teatro Nacional de Cataluña que todo o orzamento do Centro Dramático. Claro. Bueno, o matice que de Carme era porque el ten a teoría de que se gasta máis na limpeza dos cristais do Teatro Nacional de Cataluña que todo o orzamento do Centro Dramático Galego. Entón, é para que ti entendas esa pregunta un pouco extravagante, perdón. Lo desconozco, pero te aseguro que no son los cristales el problema del Teatro Nacional de Cataluña, sino la cantidad de personal que está trabajando allí. Carmen, ¿cuánto personal tenéis, más o menos? ¿Cómo? ¿Cuánto personal tenéis en el TNC? Pues unos 134 personas, la mayoría fijas y algunos fijos discontinuos. Entonces, o diñeiro que se quedaría para a producción estrictamente sería uns 5 millóns, máis ou menos. 4 millóns e medio. Claro. Podes preguntarle se ten unha permanencia límite nos lugares? Sí, nós temos unha permanencia límite, sí. Sí, tanto Carmen Darac, si tenéis una permanencia límite en vuestros cargos, pregunta Cristina Domínguez. Si tenemos una qué, perdona. Una limitación de la permanencia en vuestros cargos. Sí, claro. Sí, claro que la tenemos. Yo, por ejemplo, yo gané un concurso donde eran 6 años no prorrogables, en principio. No prorrogables.
En principio, sí. Ujú. Y generalmente la gente ha estado 8 años en los cargos. Yo creo que la historia también, y vuelvo otra vez a lo mismo, por ejemplo, en Europa, la gente que que hace la dirección artística de un teatro, el equipo que dirige un teatro, en los teatros europeos que hace muchos más años que funcionan de una manera, duran 10, 12 años, porque el tiempo para hacer un proyecto artístico, necesitas un tiempo largo para hacer un proyecto artístico. Los proyectos artísticos no se hacen en un tiempo corto, es imposible. Fefa, tú lo sabes, Sí, es sí, totalmente de imposible. acuerdo. Ujú. No se puede, porque tú tienes que proyectar al futuro. Por ejemplo, yo todo lo que estoy consiguiendo hacer ahora es porque en mi proyecto, que era muy ambicioso, hemos puesto mucho trabajo y entonces lo vamos consiguiendo a una velocidad supersónica porque es muy corto el tiempo. Entonces no te da tiempo de consolidar, que es lo importante. Entonces necesitas más tiempo para trabajar ahí. Y además es importante porque es un proyecto que hace que las cosas sean de una manera. Por ejemplo, yo he abierto muchísimo el Teatro Nacional de Cataluña a muchísima gente. Hay muchísima gente que está trabajando de muy diversa manera, de muy diversos lenguajes de teatro muy diversos. Nosotros hacemos muchas veces danza, este año abrimos con una cosa muy interesante de danza, es decir, hacemos muchas cosas y entonces consolidar eso es muy complicado. Y nuestros mandatos son muy cortitos, porque incluso Fefa y Alfredo, que tienen 8 años, es muy poco. En Europa son 10, 12 siempre, porque necesitas un tiempo para consolidar un concurso que has ganado, además. Y es un concurso que has ganado trabajando como una bestia para hacer un proyecto que se comprenda, que se entienda, y entre mucha gente, pues has ganado. Y entonces son mandatos muy cortos. Y luego ya esta moda que hay ahora en algunos teatros de Madrid, que es un año y adiós, es que eso no tiene ningún sentido, porque además ni siquiera tú como artista, cuando empiezas a programar, a proyectar, si ya te vas, es que no hay ni siquiera el estímulo de crear. Se convierte en algo diferente. En vez de tener el estímulo de crear una manera de hacer en la que tú crees, puedes estar equivocado o no, pero es la que tú crees y pones toda tu alma ahí, entonces solamente haces una programación para quedar tú de puta madre y ya está. ¿Me entiendes lo que digo? Porque claro, solo te queda un año, pues tienes que quedar muy bien. Llenar el teatro, claro, un teatro público es un servicio público. Es decir, fíjate todo lo que hace el CDN. Yo no os he contado todo lo que hacemos nosotros, pero hacemos una cantidad de trabajo con los jóvenes, con la gente en situación de exclusión, muchísimo trabajo de mucho tipo. Dar a conocer autores, autoras, mujeres que están invisibilizadas, que no han podido hacer, que nadie sabe quiénes son. Es decir, hay muchos proyectos maravillosos, que eso es mucho tiempo. Si cuando uno se va al cabo de X tiempo, pero además en este país nuestro, además, que a veces tenemos un carácter más difícil, todo lo que ha hecho el de antes ya no lo quieres hacer tú porque quieres hacer todo nuevo, como si todo fuera cuestión de Adán y Eva, y llegué yo y empezó el mundo de ahora, pues claro, eso es un poquito complicado. Yo creo que el tiempo de un mandato tiene que ser un tiempo que por delante te permita soñar y construir. Mm. And Darag, how long is the working time for a director in your national theatre? Apologies. Can you please repeat the question? How long is? Yes, how long is the time of permanence of a director? So in your national theatre, is it limited, or you can work, for example, 4 years, 8 years? Oh, And the cycle is 3 years. yes, 3 years. 3 years. 3 years. And Yes. are there programs? Renew again. Yeah, yes, they Yes. can renew again. Yes, yeah. The cycle is 3 years. Yeah. The funding cycle is 3 years. Perdón, porque yo creo que hay una cosa que es interesante, que es que tú tengas unos mandatos y que pases como si dijéramos cuando éramos pequeños, unas reválidas, que se valore si el proyecto que tú has hecho y que quieres hacer funciona o no funciona, porque si no funciona, tú no puedes dar 12 años, es imposible, o 10, te tienes que ir, pero si funciona, tienes que seguir construyendo. Uh-huh. 8 anos máximo. Ese Es un contrato inicial de 5 anos
e cunha posible prórroga de 3, e iso depende dos resultados que teñas. Nós estamos agora na prórroga. Empezamos. Os resultados de que dependen do Os resultados, sí, eu entendo que son os resultados sobre todo artísticos e de públicos. Claro, finalmente o ministro. É dicir, unha vez que xa estás nomeado, digamos, estás seleccionado como director para a prórroga, dis a dirección xeral. A dirección xeral é a que decide. Siguen directamente do goberno ou da consellería? Dixo antes da consellería. Sí. Vale. Carme, pregunta Cristina Domínguez si o Teatro Nacional de Cataluña depende da Consellería de Cultura ou directamente da Generalitat. É dicir, se hai o paso previo da Consellería ou directamente do Goberno No, yo creo que es de la Generalitat, de la Consellería de Cultura del Gobierno de Cataluña. Bueno, non sei se hai algunha... Mira, Eduardo, perdón. Carma insinuou e César xa concretou máis como se tiveran dificultades para realizar xiras desde os nosos centros. Cal é esa dificultad exactamente? Por que hai esa dificultad? Sí, no noso caso, principalmente a dificultade de falta de persoal, quero dicir, se quixéramos seguir xirando ou xirar máis, teríamos que pechar algunha das salas. E falta de persoal e falta de orzamento, porque a xira do dramático precisa de equipos moito meirandes normalmente e polo tanto son moito máis costosas. E basicamente esas dúas razóns. Carma, preguntaba Eduardo Alonso cal é o motivo da maior dificultade para a xira. ¿Para la gira? Sí. Estoy un poco cabreada, entonces tengo que decirlo. Ahora llevo unos días que, en fin, suerte que estoy en Bruselas, pero pues mira, Por el tema de la gira. Mira, un ejemplo. El Festival de Estambul es un festival maravilloso y muy importante. Querían una obra que dirigí yo, que era Ana Karenina. Y no se pudo hacer Ana Karenina. Entonces querían otra cosa que había dirigido yo y entonces pidieron Bovary del KBS, que yo dirigí hace 4 años en el KBS, que ha ido por toda Europa y que la querían. Y el KBS cogió y llevó Bovary y no había ningún problema. No tienen ni la mitad de los técnicos que tenemos nosotros, ¿vale? Yo creo que es un sistema de organización y también son unos convenios, que a veces son muy complicados para nosotros. Entonces yo lo que veo es que tú, por ejemplo, yo que estoy ahora acostumbrada, y tú también, Fefa, de tratar con toda la gente europea, ellos tienen la gira a demanda. O sea, tú dices, mira, de la show viene quiero este y este, pero me viene bien en abril y el otro me vendría bien en marzo. Ah, vale, muy bien. Ya, pero también, Karma, hay, por decirlo todo, ¿no? O sea, los que tienen así la gira demanda suelen ser teatros de repertorio, que nosotros no somos de repertorio. Sí, pero evidente, pero eso es otro problema, Fefa. Otra cosa es que tú tengas la compañía o no la tengas. Eso es cierto. No la tienes a demanda porque tienes todo, la compañía no, pero nosotros no podemos hacer eso. Olvídate ahora de la compañía. Imagínate que la compañía la tuvieras fielmente y se quedaran, si pusieran en barbecho todos los meses que no trabajan para no tener que comer ni pagar el piso ni nada, y se quedaran para trabajar con nosotros. Y ahora te llaman 5 teatros europeos y te dicen, queremos tal cosa, y no la puedes hacer. Más allá de la compañía, sí. Hay una cuestión de la oficina técnica que es complicada y nosotros no tenemos esa facilidad. A veces yo lo he hablado mucho en mi teatro porque están saliendo giras grandes, giras europeas. Creo que es una de las cosas que no habíamos hecho nunca y hay que hacer el esfuerzo. Lo estamos haciendo, y lo estamos haciendo, pero limitamos tanto el tiempo porque entonces hay que sacar los técnicos de aquí, los técnicos de allá. Si yo lo comprendo que hay que hacer, si yo ya lo sé, los otros también lo hacen, pero los otros no tienen 6 veces más técnicos que nosotros, a lo mejor tienen hasta menos. Yo no sé cómo lo hacen, porque yo he mandado a mi jefe técnico al International Theatre Amsterdam a que vea a ver cómo lo hacen. Tienen 4 giras anuales, nosotros una y con unos dramas que tienes que... Quiero decir que tenemos convenios, tenemos complicaciones.
Tenemos complicaciones. Y no es por lo que cobran los técnicos, porque cobran pluses por todo, con lo cual no ese es el problema. Es un problema de cómo está organizado, de cómo, ¿sabes? No sé si hay alguna No sé cuál es la solución, ¿sabes? Nosotros estamos haciendo giras, pero non sei se hai algunha pregunta máis, así sobre algún aspecto concreto que vos quedase a dúbida. Non? Sí, Roberto. Espera que che dean o micro. Bueno, moi boa tarde. Eu a miña pregunta é para FEF. E é un pouco por precisar a pregunta que formulou Carlos, pero dende o punto de vista dos dereitos culturais e da igualdade do territorio. No momento en que o orzamento do Centro Dramático Nacional se deriva dos orzamentos xerais do Estado, quería preguntar se hai algunha ferramenta de medición da repercusión territorial do investimento deses orzamentos nos servizos que presta o Centro Dramático Nacional. Cando falabas das actividades, por exemplo, de talleres, de servizo de conciliación... E de producción, de producción tamén, quero dicir, o criterio de reparto xeográfico se aplica a toda a actividade do Centro Dramático Nacional. Sí. Producións, coproduccións, compañías convidadas, actividades transversais e demais. Eu penso máis no público que quero... Aí, eso é o que dicía, que é innegable, que decir que as sedes están en Madrid. Vai haber, por forza, menos público que non, o sea, o público meirande, a maior parte do público é a que vive ou pasa por Madrid. Eso é certo. Xa para ir máis ao concreto, para ir máis ao concreto, a pregunta é que dificultades políticas, económicas, burocráticas atopades no Centro Dramático Nacional para facer verdadeiramente un centro dramático territorial, con repercusión no territorio, e que todos os cidadáns e cidadas do Estado poidan ter acceso a todas as actividades que se derivan do Centro Dramático. Sigo dicindo, Roberto, que creo que nós, certo, cos mimbres que temos, facemos o máximo posible. A dificultade principal é a realidade física que o Centro Dramático Nacional ten unha sede e a sede está nun lugar en concreto. Entón é inevitable, igual que o Centro Dramático Galego ten unha sede, o Teatro Nacional de Cataluña ten unha sede e, polo tanto, a meirande parte do público será persoas que vivan en Barcelona ou que pasen por Barcelona, aínda por moito que se xire, por moito que se faga un reparto xeográfico, sucede o mesmo co CDG, sucede o mesmo con calquera institución teatral que teña sede xeográfica ubicada nunha cidade determinada. E agora coa nova Dirección General de Derechos Culturales, non solamente no territorio, senón o dereito á participación, pois que ferramentas se poñen en marcha para garantir a participación de toda a cidadanía do Estado nas actividades do... Iso é unha pregunta para a Dirección de Dereitos Culturais. Eu sou a directora xunta do Centro Dramático Nacional e xa vos expliquei, quero dicir, todas as liñas que desenvolvemos de mediación para garantir os dereitos culturais. Teño unhas máis, moitas colaboracións tamén con diferentes asociacións, non vos quería aburrir con iso, pero se queres eu che envío toda a información. Pero xa, pregunta sobre a Dirección Xeral de Dereitos Culturais a Jazmín. Que aumenten os retos para facelo verdadeiramente estatal. Gracias. Non sei se hai algunha pregunta máis. Bueno, pois entón eu creo que podemos, tal como estamos, non sin movernos, lo sinto. Vamos a dar comezo ao debate, porque notaríades que durante toda a xornada os tempos estaban axustados de tal xeito que se reservaba un bo tempo ao final do debate, ao final da xornada, para que houvese un verdadeiro debate, porque ao final pues, coidamos que se necesita ese tempo para poder falar e debater. Entón, eu vou a liberar, si queren, tanto a Carme como a Dagac, porque, bueno, pode ser farragoso para eles asistir a algo que non escoitan realmente, entón, agradecéndolles moitísimo a súa paciencia coa tecnoloxía e a súa boa disposición a estar connosco, pois tamén convidámonos a que se lles interesa o debate que vai haber, se poden conectar a través da página web do Consello da Cultura Galega, porque quedará grabado en streaming, así que
Moitas gracias, Karma. Así es. Thank you. Gracias. Thank you very much, Darak. Gracias. Yo quería decir una cosa solamente, si me permite. Sí, claro. Antes de terminar. Sí. Quería decir que a pesar de todo, de todos los problemas burocráticos, de todos los convenios y de todas las cosas, creo que los centros de teatro públicos son un gran privilegio para hacer avanzar los lenguajes teatrales y para hacer un gran servicio público y un trabajo con las comunidades y con los barrios y con todo, porque tienes un poco los medios para hacerlo. Y creo que eso es un poco lo que estamos haciendo últimamente los teatros en España, y creo que está muy bien. Muy bien, muy boa colección. Gracias. Gracias. Y por demás, que no se veía bien lo que decía de la otra parte, imposible, y se oía así de la primera. Gracias. Gracias. Chao. Chao. Ben, pois vai subir máis xente a esta mesa? No, pero está ben, así terá aí un convidado invisible, ou dous, ou alguén que necesita 2 micros a pesar do silencio. Ben, entón vamos a abrir este debate que estou segura de que moitas e moitos tedes ideas que queredes comentar. Vou centrar un pouco algunhas cousas e tamén vou intentar facer unha situación. Estamos no Consello da Cultura Galega. Esta é unha institución que, como o seu nome indica, ten capacidade de consello. Polo tanto, a Comisión de Artes Escénicas e de Música desta institución ten intención que de aquí se tiren unhas conclusións, bueno, pois porque o público, tanto o público como as persoas que pasaron por esta mesa, pois sodes o suficientemente representativas e tedes opinión que pode considerarse pois precisamente para iso. É dicir, o título da xornada non deixa lugar a dúbidas. Centro Dramático Galego, vixencia e contribución da institución ao futuro da creación escénica galega. Esa vixencia e esa contribución para un futuro, evidentemente, ten que relacionarse con unhas conclusións que saian daqui, por suposto, e de máis espazos e lugares daquelas entidades e persoas vinculadas co sector que queiran aportar. Polo tanto, me gustaría que nas vosas reflexións, aportacións a este debate, teñades en conta pois esa posible utilidade, non? Máis que a nosa tradicional e habitual tendencia ao dramatismo, que nos caracteriza tamén por a nosa profesión, pois estamos tratando esta xornada se organizou desde esta sección do Consello da Cultura con unha vontade constructiva importante desde unha percepción que creo que tamén é a que nos convoca a todas e a todos aquí, que nos decatamos de que quizáis estamos na fin dun ciclo, quizáis estamos na fin dun modelo e que compre, non, pois poñer as ideas e as vontades para mellorar, non, e para mudar iso. Falábase pola mañán daquel pacto coa profesión, non, que levou adiante Luís Álvarez Pousa, pero tamén Eduardo Alonso, non, e que continuou nos anos, non foi só naquel momento. E creo que se algo demostrou esta profesión ao longo da súa historia é que conseguiu case sempre as cousas que considerou para a mellora do teatro público, non? E creo que iso, para iso tamén está o Consello da Cultura, para servir como espazo donde recoller todas esas aportacións da profesión. Entón, agora é a vosa palabra, se queredes vos poño un pouco en perspectiva de cousas que se falaron, por si necesitades refrescar a memoria ou non estivestedes pola mañán. Falamos sobre todo da legislación, se falou bastante pola mañán da necesidade dun estatuto legislativo propio para o Centro Dramático Galego. Parece evidente que a simple enumeración de funcións da persoa que o coordina, que está recollida no Estatuto da Axencia Galega das Industrias Culturais, que xa, por certo, é de 2012, esa reformulación que se fixo, pois parece que non é suficiente. Esta tamén é unha demanda tradicional do sector teatral galego, que é esa necesidade de legislación propia do Centro Dramático Galego. Non se sabe con que modelo, iso quizáis é unha das cousas que se poden falar aquí. Aquí sobre a mesa estiveron varios, por certo, das distintas institucións que falaron. Falouse tamén da necesidade de descentralización, que ten que ver tamén con isto que estábamos falando agora das xiras, non?
non? Como conseguir que un teatro para un país que ten unha sede que, por lógica física, só pode estar nun lugar, porque o teatro galego queremoslle moito e o Centro Dramático tamén, pero non ten o don da ubicuidade. Por lo tanto, como lograr que sexa un teatro verdadeiramente público, non? Ainda que só seña a nivel orzamentario. Todos os cidadáns galegos pagan nos seus impostos a existencia do Centro Dramático Galego, por lo tanto, como lograr que en todos eles repercuta esa existencia do Centro Dramático Galego. Falouse moito dos orzamentos, notaríades que na moderación desta mesa houve un interese explícito por visibilizar a diferenza orzamentaria entre o Centro Dramático Galego e o resto de teatros nacionais, co cal creo que tamén a capacidade executiva da persoa coordinadora, sesa Fran Núñez que nos acompaña, sesa fose calquera das persoas que o dirixistes noutro momento, está moi limitada a esa cuestión orzamentaria, entón tamén queríamos que estivese sobre a mesa. Falouse moito do vínculo coa profesión, xa non só desde un concepto puramente abstracto, sino algo tan concreto como organizar as audicións, de que maneira lograr que o Centro Dramático sexa verdadeiramente un espazo laboral para toda a profesión teatral galega. Falouse, por suposto, do impacto no territorio. Falouse do Consello Asesor, que voume atrever a decir que daqui saiu un compromiso do actual director do Centro Dramático Galego para reactivar o Consello Asesor. E por último, creo que se falou pouco, pero me parece que tamén debería estar sobre a mesa, que é o reto dos públicos. Falaba agora a Fefa, non? Desa vontade, desa necesidade de chegar ao público, incluso pois, con medidas tan concretas como a conciliación, non? Porque as mulleres nais non podemos ir ao teatro. Eu pensaba antes que na miña carreira investigadora houve unha interrupción de exactamente 10 anos que se iniciou no momento en que naceu a miña primeira filla, non? E a miña carreira investigadora significa ir ao teatro. Entón, bueno, creo que iso é moi importante. Nos damos de conta as mulleres cando somos nais, non? Entón, bueno, isto tamén é chegar aos públicos, non? Entón, creo que se falou pouco aínda do reto da conquista do público do Centro Dramático Galego, que hai cifras aí, non? De momentos de picos de público que non se volveron recuperar e da accesibilidade dos públicos ao propio centro. Entón, bueno, con todo isto sobre a mesa, sabedes que son moitas cousas, tendes vos a palabra, non sei se hai alguén que queira romper o xeo e queira comezar. Sí que vos agradecería que dixerades o voso nome porque se está gravando, entón, bueno, eu non vos coñezo creo que casi todos, pero non a todo o mundo, entón mellor que digades o voso propio nome para que o saiba as persoas que estean no streaming. Rosa Álvarez. A ver, o teño un pouco complicado, porque a mí falar despois de estar toda a mañá escoitando as mesas e falar agora de todo o que se falou pola mañá, pois a verdade, ou eu estou moi maior ou a mí se me fai complicadísimo. Pero bueno, vou intentar decir algunha cousa, non sei se valerá para algo, pero eu vou intentar dicila. Vamos a ver, teño que organizarme, pois se non... Tranquila, tómate o teu tempo. Sí. Boas. Bueno, unha das cousas, vamos a ver se podo empezar polo principio, Eduardo falou, ben falado, que as familias das compañías que existían no minifundismo do teatro galego fomos como a dictadura de Franco, do pueblo, fomos as que fixemos o Centro Dramático Galego. A parte de, como xa dixen a mañá, ao meu agradecimento posto a mensala de cousa, vai por diante, e logo Eduardo Alonso, evidentemente, foi o primeiro que foi capaz de unir a todos, non ir a tomar os cafés e os vinos, que a mí eso me dá igual, que eu son de beber, ahora non, pero bueno, antes era. Foi capaz de unir a todas as familias do teatro e que fixemos unha profesión, ni máis ni menos. Fixemos unha profesión.
aí nacía a profesión. Cando fomos capaces de xuntar todas as individualidades, que eran moitas, moitísimas individualidades, porque os de Ourense eran de Ourense, os de Vigo eran de Vigo, os da Coruña xa non che quero nin dicir, e os de Santiago eran de Santiago. E entón, unir a todos, realmente foi un reto e foi dunha gran xenerosidade por parte de todo o mundo. E por parte que, evidentemente, neste caso, Eduardo, e na miña parte, teño que decirlo, porque se non revento, de Ernesto, que foi o segundo, e un director do Centro Dramático, teño que decirlo porque se non me dá, non? Bueno, entón, eu creo que eso, ese afán de unirse, de, digamos, deixar os egos un pouco aparte, a mí me dá a sensación, o mellor estou errada, e os pequenos xa me diredes, que se perdeu. Perdeuse ese afán de deixar o ego aparte para facer algo mellor do que xa fixemos. Eso xa se fixo. Xa non fai falta volver a facer outra cousa igual. É máis, o fixemos bastante ben. Vou a seguir dicindo. Porque hai aquí unha cousa que a mí me son idea. Falaba Fran nun momento da distribución do Centro Dramático Galego. Houve un momento que a miña memoria, se non me traizoa, que creo que non, o CDG empezou a ocupar os espacios das compañías. Non estamos deso, E se non, os que están da miña quinta, que digan se é verdade ou non. De repente, o CDG, como facía espectáculos con pouca xente, iba a invadir os espacios que tiñan que ocupar as compañías privadas. Entón, aí, houve un momento, eu non son de anos, non sei cantos anos pasaron, pero eso existiu. Non sei se sigue existindo. Probablemente que sí, Probablemente que sí. E cuidado, ojito con eso, Vale. Eu aquí facer bueno, te dije que para mí era unha metáfora coa dictadura de Franco, que o pueblo é importante no cambio para a democracia, e creo que o pueblo, que fomos todos os teatreiros galegos, fomos moi importantes para crear o Centro Dramático. Eu estou totalmente en contra do casting. Audicións directamente. Eu lle chamo casting. Totalmente. Desde o principio. Desde que deu Mario Gato a Galicia. E se dá, é paradóxico, non? De repente, algunha xente, xa estaba Fran, o director do Centro Dramático, creo que estaba. Creo que era Fran. Se fai un espectáculo onde se vai falar de a miña xeneración. E nos chaman para facer un caso. Joderse, Hai que joderse. De verdad. Pero este país, como é? Evidentemente, eu sei que houve tres actrices, entre que me encontro, a mucha honra, de que dixemos que casi mejor se lo hacía yo antes. De casi. La audición, que está moi de moda, que me cagué en todos os muertos en canto empezou o tema das audicións, de pedir, o sea, que de repente administrativos do Agadí veñan a facer un casting aos actores e actrices deste país. Pero bueno, estamos de acordo. De verdad, estamos de acordo, Xa sei que a xente nova está en contra desta opinión, pero eu xa son maior, non perdonad, me dá igual. Sempre o pensei, o sigo pensando, e se non están de acordo, pois, que o sigan facendo, eu non me vou a meter na súa vida. Pero a miña nada te importa tampouco. Se puideras concretar, porque hai máis palabras pedidas, Rosa, se puideras abreviar. Claro, é que eu para que apuntei tanto. Vou intentar a ver.
Intenta resumir. Sí. Bueno, vamos a intentar. Unha cousa que de toda a vida para min foi un lema, que nunca nos dan nada gratis e que a xente nova ten que pelexar. Todo o que se fixo no teatro deste país foi a base de pelexar. O sigo dicindo, o direi toda a vida. Nadie nos deu nada. Nadie nos regalou nada. Eu lle pido, por favor, a xente nova que pelexe. Que non está aquí 40, que estemos 300. Que non estamos a chuvia, que estamos aquí, debaixo dun coberto. Pero bueno, vale, tengo que ir a... Vale. Bueno, se falou tamén, gracias a Eduardo, a Ernesto, bueno, algunhas veces tamén a Manuel, se fixeron espectáculos moi grandes. É impresionante ver a 16, 18 actores, que aí aprendimos moitísimo. Eu me sinto unha privilexiada. Se teño algo de talento, é gracias a ter traballado con tantos compañeiros e compañeiras, directores, directoras, que fixeron que eu posibilitaran o meu talento. Se que tiña algún, se que teño. Ora non, ora se fan espectáculos de 3, de 4, de 2, de 1, de 3, pouco non hai nada no escenario. Pero no escenario, puntos, falou. Bueno, xa vou a acabar, se falou tamén da fidelización do público. Se falou bastante dese tema, Cando se creou o CDG, como oíste, con as saídas dos hombres, cando se fixo aquel doble espectáculo de Collas Novas e outro que non me acordo ahora como se chamaba, pero alguén o se recordará. O público de repente reconoceu que o CDG é outra cousa. De repente había actores e actrices, e o digo con moita pena nesse sentido, porque parecía que non existíamos naquele momento. As compañías non éramos actores e actrices. Eu un martello non era actor e actriz. Un funcionario me miraba con cara de decir, pero esta que é unha puta. É unha puta o que cara de Dios. Pero cando empezou o CDG, tía, subimos de categoría. Que pasa? Aquí tienen esto. E xa empezamos a ser actores e actrices. Co CDG. E iso hai que reconocerlo, foi así. No, e tiñamos público. Público a má. Que iban ver o CDG. Non nos esquezamos, non se pode esquecer as orixes. As orixes ven de algo. Se ahora non hai público, cada quen que se pregunte por que non hai público. Porque, a ver, hai tú ven, e eu pertenzo a un grupo, Artello, que sempre tivo moito público, e a xo o sabe. Pero, cando foi o CDG, foi outra cousa. De repente éramos actor, actrices, director. É de outra consideración. Xa. Moi ben. Que xa pronto o considerador ese do teatro galego, que xa vai sendo hora, e que aparezca todo o que hai no arquivo do teatro de Galicia. Me cago en todo. Ala. Que pedir a palabra a Xavier, sí. Hola, boa tarde, eu son Xavier Estévez. Ben, ten razón Rosa que resulta difícil fiar a unha intervención despois de tantas ponlas como estivemos tocando ao longo de todo o día, non? Eu vou intentar tamén.
eu creo que eu teño unha sensación que creo que é común a máis persoas, especialmente, bueno, eu non son dos pioneiros, porque non levo 40 anos, eu só levo 38, pero teño a sensación que moitos dos que levamos así algún tempo temos un pouco a sensación de estar dando pedales coa bicicleta levantada. É dicir, cando se crea o CDG, aí o amigo Indurain, Alonso, arranca con moita furia o CDG, o encarrila nunha dirección próspera, e o que sucede a continuación é portentoso, porque efectivamente non só se produce esa profesionalización do teatro galego, sino que ademais se produce a creación incondicional do público. É verdade que antes as compañías tiñan público, pero nada comparable co que sucedeu a partir dese momento. Eu recordo, moitos dos presentes tamén o recordarán, as ringleiras de público agardando alrededor do Teatro García Barbón para comprar entradas ou alrededor na Rúa do Vilar, porque os teatros estaban cheos. O problema non era, por tanto, naquele momento de público. Aquilo funcionaba. E como decía Carme dixo unha cosa moi interesante. De pronto, en Cataluña, os artistas eran importantes. Considéranse os artistas importantes. Aquí, o problema que temos é que tamén nos consideraron importantes, pero aqueles que nos consideraron importantes consideraronnos unha amenaza. Creo que é por isto polo que desde non sabería facer o cálculo, pero xa fixen, cando foi o Congreso do Teatro, fixen un cálculo máis aproximado, pero o descenso dos orzamentos dedicados ao teatro neste país é exponencial. É dicir, se puidéramos valorar o orzamento que se aplicaba no Centro Dramático Galego ao principio por cada público, por así dicilo, nos levaríamos unha sorpresa, porque o mellor é 8 veces o que se pon por cada público de hoxe. E iso en cuanto ao Centro Dramático Galego, pero isto sucede en todos os ámbitos do teatro galego, nos orzamentos para as compañías privadas, nos orzamentos dos concellos para a contratación, nos orzamentos dos concellos para a contratación de técnicos, na especialización deses técnicos, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que o problema é un pouco máis global e un pouco máis intencionado do que levamos discutido hoxe aquí. Creo que hai un problema moito máis intencionado e máis vil detrás. O máis triste, unha das partes máis tristes para min de todo isto, é que ese modelo que crea Eduardo e demais empeza a revertirse cando chegan aqueles que teóricamente iban a darlle un pulo á cultura. Deciden que o IGA é un chiringuito e hai que desfacelo. Por que? Simplemente porque o fixeran outros. Entón, unha cosa que levamos comentado moito tempo é que aqueles daquela primeira etapa, aqueles políticos daquela primeira etapa non tiñan nin puta idea do que era o teatro e se deixaban aconsellar. E, despois, chegaron outros que moitos considerábamos que farían algo para a cultura galega, que pensaron que sabían todo sobre a cultura. Empezaron a desmontar cousas e romper o castelo sen preguntar. Un dos problemas fundamentais que temos agora ven de aí. Este modelo que temos agora de Centro Dramático de Xoguete ven de aí. Por lo tanto, eu creo que se compre, como decía Manolo ao principio esta mañá, facer outra cousa, compre crear outro modelo, pero compre que se faga coa participación, co concurso da profesión. Cousa que non se fixo nunca. Cando se crea o Centro Dramático, se crea porque o crea a profesión
pero vamos, de chiripa, estamos todos absolutamente de acordo que aquilo foi un milagro. Non houbo un período de consultas á profesión, non houbo un asesoramento. Non, simplemente, gracias a que Eduardo, pero non por parte, non houbo, Luma, por parte dos políticos, foi o propio profesional que buscou ese concurso dos compañeiros, pero os políticos non. Quero dicir, os políticos nesa ocasión deixáronse guiar por Eduardo e fixeron ben. Despois, cando se fixo o cambio de Oiga e Magadic, non se lle preguntou a ninguén. Desmontouse a casa, empezando polos cimentos. Eu creo que temos que cambiar de modelo, ten que ser un modelo que recolla todas aquelas cousas que estamos vendo, que hoxe se recolleron moitas, que son eivas no desenvolvemento dun teatro nacional ou dun teatro público, entendendo tamén un teatro público como un servizo público que se nos esquece con demasiada frecuencia. E penso que ten que contar con concurso de toda a profesión. Non sería descabellado que o director do centro dramático fose escollido pola profesión, igual que os directores de moitas orquestas son escollidos polo corpo dos músicos das orquestas. É dicir, por que non? Veremos se o fai ben e de que ten que aportar, que non lo aporte, aprendamos desto e despois, se non funciona, outro. E se funciona, pois demos unha prórroga. Quer dicir, temos que crear un organismo que funcione en función das necesidades da cousa, non ao revés. Non vale que nos tiren un trapo encima da mesa e nos digan, a ver, pono a ver que tal che queda. Non, faimo a medida. As normas, os regulamentos e as leis que se fagan para ese organismo teñen que estar feitas con moito cuidado, a medida e co concurso da profesión. E xa para rematar, como se tocaron moitos temas, teño que dicilo, porque tamén senón revento, a selección de actrices e actores é unha decisión artística. Non pode ser de outro xeito. Non pode mediar, en ningún caso, unha cuestión burocrática. Ten que ser potestade do director de escena, igual que apuntaba Carmen con respecto aos fotógrafos. Fíxate ti, con respecto aos fotógrafos. Decía, que escoller o fotógrafo debería ser unha decisión artística do director de escena. Por suposto. Canto máis, o escenógrafo, o músico e os actores e actrices. Que queredes facer un censo para saber quenes somos os que estamos aquí? Me parece moi ben facer un censo. Pero non me digades, quero traballar contigo, que teña que decir eu que quero traballar contigo. Non, perdona. A mellor debe ser ti quen diga que queres traballar comigo. Eu hai 25 anos que non traballo no Centro Dramático Galego e seguirei outros 25 se fai falta sen traballar se sigue sendo este sistema. Eu traballei en 12 espectáculos no Centro Dramático Galego e ademais levo a moita honra que fui un cargador e montador do Centro Dramático Galego tamén. Fui un axudante de dirección. Pelexei moito tamén con Paco Oti. Fixémonos inimigos íntimos. E hoxe en día creo que está todo resolto. Pero eu tamén. Pero é verdade. Fui un representante de moitos elencos nese. Quero dicir, coñezo ben esa casa. Por iso, cando vexo como a derruban, me cae aos pés. É verdade que o público está aí. Hai que darlle espectáculos que lles molen, que lles gusten. Temos que convencelos. O público se crea convencendo. O público se crea con traballo e con calidade no traballo. É un suma. Cando falamos de que hai que facer espectáculos para novos creadores, coño, iso xa se fixo no segundo espectáculo do CDG. O segundo espectáculo do CDG era un creador vivo que ademais dirixiu un espectáculo que se chamaba Roberto Vidal Bolaño. Quero dicir, está todo inventado, amigos. Que temos que coidalo e non desbotalo porque o fixo a outro. Nada máis. Teña a palabra pedida Noa e logo Tito. Noa, esta rapaz. Hola,
Eu son Noa e non estiven cando apareceu o CDG. Explica quen es Noa, explica. Xecto, Noa é estudante de cuarto da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza, porque desde a escola fixemos un chamado a que a xente máis nova estivera aquí hoxe porque entendíamos que tiñan que ter voz nas propostas para a renovación do teatro que van herdar. Entón, por iso Noa, que é unha querida estudante nosa, colleu ese recado. Sí. Non, é de dirección. Eu, pois iso, nos os alumnos non estivemos pola mañá porque tiñamos cole, exactamente. Entón non escoitamos todas as mesas que hubo pola mañá. Nada, eu solamente quería dicir que sí que estou de acordo co que dixo Rosa antes, de que sí que hai un pouco ese punto de individualismo e falta de cooperación e de xuntanza no teatro. É unha cousa que verdadeiramente creo que o futuro do CDG debería acoller. Non sei cales son os... Non sei cal é o problema que tedes cos castings, pero eu tamén estou totalmente en desacordo. E creo que tamén o futuro do CDG somos nós, verdadeiramente, porque nos estamos formando e cando saímos da escola non temos moi seguro o noso futuro. Porque, bueno, como decíades, o CDG comía moito as compañías privadas e agora as compañías privadas só poden formarse por un actor ou dous máximo que xestionen toda a produción, todas as xiras e todo o proceso creativo. Bueno, eu que estou facendo dirección, quédame un pouco a desmán conseguir ter unha compañía que poda seguir adiante e poder ter máis de un bolo en toda a miña vida. Dicindo tamén iso, o CDG tamén ten estas coproduccións e producións na que, bueno, os exemplos que vin eu, a dirección nunca era unha persoa máis xoven de 40 anos ou 35, porque ao mellor as persoas normalmente parecen máis xovens e máis maiores e, sobre todo no teatro, parecen máis maiores porque nos cansamos moito, non? Creo que tamén para o futuro e para axudar as seguintes xeracións que xustamente son eu, podería estar super ben ter dende a dirección unha persoa xoven que traballe con persoas xovens dende pois producións do CDG que teñen máis de 3 actores, como decía Rosa, que pois ao mellor teñen 20, como a do ano pasado, e que foi unha produción bastante amplia, grande e impresionante, por dicilo de alguma maneira. E creo que xa está. Sí, porque do resto non sei moito. Bueno, que o futuro debería ser dos que vamos a estar traballando no futuro, porque tamén hai este ambiente no teatro galego que parece ser que todo funciona por caché. E claro, eu vou sair e non vou ter 8 anos de experiencia, 8 compañías e 7 premios María Casares. En algún momento tamén me gustaría ter un María Casares sen ter antes 5. Claro. Claro que sí. Entón creo que para xerar experiencia tamén o Centro Dramático Galego debería axudar a chegar a ter unha experiencia, xa que nos estamos xerando experiencia na ESAT de Galicia, pero despois no currículum parece ser que non vale o mesmo que unha compañía xa con 8 premios, 5 producións e 8 xiras en España e outros países. Xa está. Supoño. Vale. Gracias. Ten a palabra Tito, despois Guede e logo Xulio. Tito foi alumno da ESAD. Tamén hai que decir que funciona, pasou de ser, como decías pola mañá, nova promesa a bella gloria. Xa me che pasará a ti, Noa. Sí, non dura moito, pode ser. A mí creo que me durou un espectáculo. Sí. Bueno, antes de nada, vamos a ver, claro, é igual que Rosa, non hai tanto do que falar, hai tantas cousas que se escoitaron esta mañá e esta tarde que agradecer esta posibilidade de falar, esta posibilidade de escoitarvos e de escoitar a todos. Eu non teño 40 anos, nin 38 de trayectoria, pero si hai 25 anos que son actor, nunca traballei no CDG tampouco, non me pasa nada. Quero dizer, non hai un trauma por eso, quero dizer, nunca traballei no CDG,
O sea, nunca traballei como actor no CDG, entendo que debe de ser guai, pero non podo falar diso porque nunca traballei. Nunca me chamaron, nunca fixen un casting, e creo que tampouco me presenté. Entón, pero entendo, a ver, creo que pertenzo a unha xeración como de bisagra, moi bisagra entre a xente, non, que eu cando empecé e Xavier Estevez me chamaba novato, non, naquel espectáculo que facíamos, Josito, que era máis cabrón. No, tal, pero bueno, había aí. Que entón, un pouco teño a sensación de que estou entre dous mundos que xa non son dos pioneiros, nin sequera tal, son dos que empezou a ver teatro como finais dos 90, non? E creo que aquí teño un pouco a sensación, a extraña sensación, de que aquí cada un fala da feira como lle vai nela ou como lle foi. Entón, queixámonos de que as coproduccións son por amiguismo, pero ao mesmo tempo dicimos que mellor non ser director do CDG, senón que haxa un director amigo para que me contrate. Con todo amor do mundo, E igual que non, a xente nova quere acceder, a xente que xa levamos un tempo, queremos tamén facer de vez en cando algún espectáculo que nos permita pois seguir estando presentes, por moitas veces pois pasa eso, tal, bueno, o caso. Que o tema dos castings, eu veño aquí a falar un pouco do meu libro, porque a ver, eu sabedes, ou se non o sabedes, pois, evidentemente, que dizer, houve aquí eu como afectado das preferentes, e tamén afectado dos castings do CDG, bastante afectado, porque no momento dado houve un anus horribilis para min, que foi o ano 17, que foi tamén seguramente que fora horrible para Fefa, porque tampouco nin ela mo puxo fácil, nin eu puxo fácil a ela, entón aí, bueno, creo que é bonito tamén e bo agora miralo con certa perspectiva e certo tamén cariño e aprendizaxe polo que pasou. Entón, bueno, este ano fixen outro o casting para o Hamlet e sí que o que percibo é un cambio o sea, para min este ano non podo dicir que tivera ninguna dificultade, eu estive contento e cómodo neste sistema. Que te poden que se me din que non hai casting tamén estaría contento, feliz tamén. Que os castings se relaxaron moito o proceso con respecto ao 2017, dende logo, non ten nada que ver. No 2017 había moito problema, un enorme problema burocrático, cada un dos 300 currículums que nos chegaban había que computalo, había que poñerlle unha puntuación, había que concretar todo, había unha serie de normas bastante kafkianas por ese este ano eu creo que neste momento xa non hai eso, hai eu polo menos creo que hai moita máis facilidade para que un director ou unha directora conte coa xente que quere contratar, a non ser certas imposicións ou prohibicións, por así decirlo, ou cousas que non podes facer, como coller a alguén da tua compañía ou alguén co que teñas unha relación como moi establecida e moi notoria. Bueno, é difícil, de todas formas. Sei que é difícil, pero tamén é verdad que creo que tamén hai o feito de facer ou non facer un casting, tamén falaba, non sei quen dicía mañá, non? Que dificultade hai por presentar unha solicitude de que, oi, estou aquí, quero traballar, aí eu podo traballar. Entendo perfectamente, Xavi, que non queras presentarte un casting, estás en todo o teu dereito. Pero eu, polo menos neste momento, no Hamlet que vou montar, non noto unha inxerencia de que houbera ese peso burocrático enorme nesa parte. Entón, hai avances, sí, que podíamos avanzar moito máis, desde logo. Entendo que estamos no momento que estamos e que hai unhas leis que evidentemente non son xurista e non podo tal. Entendo que claramente ten que ser unha decisión libre absolutamente por parte do director, en esas estou, en ese sentido sigo pensando o mesmo. Pero agora creo que se chega un momento no que case hai un 95% menos esas persoas coas que claramente mellor non podes contarles. Pois que non sei, eu sentirme bastante máis cómodo neste sentido que non. Por falar algo dun avance positivo dentro de todos os avances negativos, o sea, todos os decaimentos de orzamento e tal, que evidentemente hai que seguir loitando por eso e nada. Espero que se me entenda ben o que quero dicir. Non se entende? Bueno, pois entón explico de outra maneira. Ou pregúntame ti. Eu non é que decir, non é que estea a favor
dos castings. Eu, neste momento, na miña experiencia, a través deste casting, accedín a ver a xente que de outra maneira seguramente non vería. Pero vou ver espectáculos, Guede. Non me fales así, Guede. Eu vou ver espectáculos, Manolo, estou dando clase en centros, coñezo xente, e non pasa nada. O que sería ideal que non houbera que facer castings para todos os papéis, sería estupendo. Unha parte podes facer castings para algúns papéis, para outros non, castings para os papéis que queiras e para outros non, por suposto que sí. Eso sería ideal. No momento no que estamos, pois eu o único que podo ver é certo avance, é o único que digo, certo avance nese sentido. Que supoño que tamén terá que ver con que só faltaba que agora quedara que eu como defensor do tema casting. Non quero pasar por aí, pero con respecto ao 2017 foi mellor este ano. Por eso podo seguir facendo a obra. Vale. Nese caso, sí, claro que vou facer, bueno, da igual, eso non nos vamos a tocar aí. Sabes? Ten a palabra Guede, e despois Xulio. Non vou falar do casting porque me cabreo moito e entonces vou pasar deste tema, que eu quería ser propositivo, non? É dicir, non imos resolver, creo eu, esta tarde todas as aportacións para cambiarlle o modelo CDA. O sea, é imposible desde o punto de vista da arquitectura e de enxeñería desta convocatoria, non? Entón, eu propoñería ser propositivo que esta casa, na que creo que por consenso todos aceptamos que é un lugar de convivencias, propoñería, de alguma maneira, o que de algún xeito insinúe esta mañá, decir que a través da responsable coordinadora da sección das artes escénicas do Consello da Cultura Galega, de Cristina Domínguez, pois que ela quedara emplazada en crear unha comisión na que estivera representada a Escena Galega, a Asociación de Actores, a Academia Galega de Teatro, en fin, persoas do mundo dos concellos, é dicir, técnicos de cultura, etcétera, que se encargaran de discutir durante os tempos e as jornadas que foran necesarias dun novo modelo, é dicir, dunha refundación, en definitiva, do Centro Dramático Galego. Contén como se fixo para a creación da Escola Superior de Arte Dramático, que foi un tempo que durou casi 2 anos. 2 anos. Sí? E, por tanto, con calma, con tranquilidade, pero con intelixencia, verdade? É dicir, escollendo, para eso eu creo que todo o mundo aceptaría o criterio que establecera o Consello da Cultura Galega, e nos sentiramos, por tanto, todos representados nesa comisión, e que esa comisión se encargara de elaborar o libro branco da refundación do Teatro Nacional Galego, por exemplo. Eso era o que quería propoñer, non? E que, polo tanto, é dicir, abandonáramos os debates ontolóxicos tamén estes sobre si casting sí ou casting non. Porque eu, por exemplo, non o podo evitar, é dicir, non me imagino a estas alturas nin a Tosar, nin a Morris, nin a Xavier Esteves, nin a Rosa Álvarez, etcétera, etcétera. Me olvido dos grandes tamén, nin a Pico, se vivira, presentándose a un casting. Por tanto, estamos perdendo o gran talento desta profesión. Pero pregunta ya Morris a cantos castings o presidente, Manolo, porque se presentando a castings. Os castings, preséntase a castings na iniciativa privada, claro, pero no teatro público non. Xulio. Xulio Lago. Eu, se tivera 20 anos, viñera de egresar da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, querería que houbera casting para ter opción a traballar. Entonces, o problema é que somos un país tan cativo e no teatral desde hai un montón de anos, tan cativo que pretendemos que a nosa necesidade profesional
e laboral se resolva nas producións do Centro Dramático Galego. Eso é dar noticia de que algo radical hai que cambiar neste país na súa estructura teatral profesional. E as novas xeracións, porque a miña, eu, xa non o vou facer, porque xa foron moitos anos de loita tratando de que a leira, o minifundio de desaparecera do teatro profesional deste país, se ampliara, por exemplo, que non só, pero por exemplo, coa creación de compañías residentes nas nosas cidades, para que en Vigo, en Santiago, na Coruña, en Ourense, se cadra, houbera unha compañía profesional residente nos teatros desas cidades que dera produción teatral continuada ao marxen de que estivera o Centro Dramático Galego en Vigo do Barbón, ou que viñera a compañía do Centro Dramático Nacional, ou que tal, ao marxen deso, que houbera unha compañía profesional residente que fixera, ademais, que o número de espectadores amantes do teatro na Coruña, por exemplo, non se limitara as dúas sesións de abonados que hai no Teatro Rosalía, e que cando vai o Centro Dramático Galego fora da temporada teatral haxa 50 espectadores, por exemplo. Entonces, as novas xeracións, con todo o dereito a pretender estar nos casting, con todo o dereito, fora digo a miña visión, a pretender estar nos castings do Centro Dramático Galego, busquedes e xeneredes e exixades outras estructuras que vos permitan desenvolver a vosa profesión para que estades preparados. Eu, en 2 espectáculos do Centro Dramático Galego, antes de que chegara esta etapa de casting, xa houve outra peor, convoquei casting para personaxes masculinos e femeninos de idades novas, con profesionais que eu non controlaba, e fixose casting para esta personaxe masculina ou femenina. Pero para o protagonista masculino ou protagonista femenina nunha profesión que eu coñezo desde hai 40 anos e donde sei a quen quero e por qué, pois non vou a convocar a 5 compañeiras sabendo que eu xa teño decidido quen vai facer ese rol. Me parece humillante. Entonces, bueno, hai pros e contras. Compañías residentes, e a vosa responsabilidade. En Vigo xa, a volta de 5 anos, por exemplo. Non, claro, porque senón non tedes futuro. Pero é que nós non tiñamos futuro. Empezo o teatro profesional aquí, moitos viñemos de Madrid, porque nos fomos a buscar o futuro que necesitábamos artística e laboralmente. E cando murió el fulano aquel e non sei cuántos, se cambiou a estrutura organizativa do país, viñemos aquí e non tiñamos futuro. As compañías, os grupos, que non éramos compañías, os grupos que despois apostamos polo Centro Dramático Galego, tomábamos as copas e berrábamos hasta as 3 da mañá, pero non compartíamos as nosas miserias íntimas cos do grupo do lado, porque decir, nós imos facer unha función e non sei cuántos, era que os outros foran a ver se era pa eles. Entonces, era unha miseria. E nos teatros non había, non é que non houbera focos, non había baños, non había decencia, non se barríamos, era unha miseria todo. E hubo que conquistalo todo. E iso tedes que falar, vos cambiarnos o país e que deje de ser esta leira, e que se o Centro Dramático Galego ten un orzamento de miseria, pois igual hai que parar o país teatralmente para demandar un orzamento digno para esa institución, porque levamos moitos anos
na precariedade, no silencio, na aceptación, bla, bla, bla. E dúas cousas. Unha, non foi toda a profesión a que se puxo de acordo para a creación do Centro Dramático Galego. Non, que dices, non, toda a profesión, toda, non, toda nunca vai ser. Eso por un lado. Por outro lado, Eduardo foi un nexo perfecto, porque é un viejo, como se diría, un viejo zorro, ¿no? Entre a consellería e a profesión, pero non era unha cuestión de egos, Rosa, que tamén non, era unha cuestión de como entendíamos o futuro da profesión uns e outros. A maioría dos grupos naquel momento, e foi virtude de Eduardo facernos cambiar o punto de vista, a maioría queríamos unha rede de programación teatral. Queríamos funcións, non queríamos un centro dramático galego. Queríamos unha inversión en distribución. Naquel momento, no ano 84, nos orzamentos da Xunta e dos concellos non había capítulo presupuestario para o teatro. E a creación do Centro Dramático Galego supuña arrancar con un orzamento de 20 millóns de pesetas. Naquel momento, de 20 millóns de pesetas para o teatro, que cando acabou aquela temporada xa eran 70 por virtude do director do CDG e demás. Pero foi unha das razóns da aposta, que facer presente nos orzamentos da Xunta un capítulo presupuestario para a produción teatral, que non existía. E moitos dos colegas que logo dirixiron incluso no CDG, non querían o CDG. Punto. E había moito máis. Perdón. Vale, ten a palabra agora Xavier, de novo. Sí que vos pediría un pouco de brevidade nas intervencións para que poida falar todo o mundo. Sí, non, vou tentar ser breve, pero é como o tema das probas de acceso. É verdade que me chegou isto de que as probas agora son máis accesibles, o sea, máis doadas no aspecto burocrático que antes, vale. Pero o exemplo que acaba de poñer Xulio me parece palmario. Se eu sei quen quero como director para facer este papel, por que te vou convocar a ti? Para cubrir o expediente? Para facer ver que é moi legal o que estou facendo, cando ademais, por outra banda, quen estivo no Congreso do 2020 xa o saberá, eu preocupeime de asesorarme legalmente co concurso de un asesoramento xurídico colexiado, cheguei á conclusión de que todo isto é unha patraña. É dicir, porque según a lei, según os estatutos da Agadic, a Agadic é herdeira de todos os dereitos e obrigas do IGAEM, e os seus traballadores igualmente, e as súas condicións laborais igualmente. Por lo tanto, se as condicións laborais dos traballadores do IGAEM, iso inclui os actores, o sea, a Agadic os hereda, non pode facer en contratación pública os actores. Porque nos estatutos do IGAEM aparecía un epígrafe específico que decía que quedaban todos os contratos artísticos excluídos da contratación. E se o Agadic é herdeiro desas condicións, tiña que cumplilas. Agora mesmo estás incumplindo a lei. Desde o ano da creación da Agadic, creo que foi no 2008 foi, non? Desde ese ano estás incumplindo a lei. E aparte, neste tempo sucederon cousas moi chuscas. A Luís Tosar non lle fixo, ninguén lle fixo casting cando foi facer a ópera de Doutor Patacos. Verdad que non? Ninguén. E acababa de implementarse esta cousa tan bonita. Pois non é bonita. Porque, ademais, os novos, eu, aparte de que concordo moitísimo co que acaba de decir Xulio con respecto a que hai que xerar o futuro, que ninguén vos engane. Para facer un papel que poida facer eu, non te van chamar a ti. E a min
Nunca na vida me van chamar para facer o teu papel. Non por sexo, por idade. Entón, cada quen nesta profesión imos xerando o noso espazo natural. E son aqueles que toman as decisións artísticas os que son capaces de ver cal é o teu sitio. E ademais vos, porque non o sabedes, pero algúns aquí sí, pero eu a primeira vez dixen que traballara 12 veces en 12 espectáculos no Centro Dramático Galego, é certo. Pero a primeira vez que traballei no Centro Dramático Galego foi por casting. Eso non é non. Non se inventou despois. Hacía ese casting cando se precisaba. É como ten que ser. Ese señor que creou o CDG e non había castings obrigatorios, fixo un espectáculo que estaba todo para todo espectáculo, excepto creo que para 2 papéis, tivo que facer casting e eran cantos eran en Romeo e Xulieta, Eduardo? 14 personas en escena. E todas e todos eran noviños. Entón, claro, fixo casting porque non os coñecía. Isto é algo que vai suceder de xeito natural. O que non podemos é facer un esperpento, é o que estamos a facer. Entón, que se relaxan os castings, peor mo pos. Porque é ilegal que nun concurso público participe aquel que ten interese no concurso público. E quen ten máis interese no resultado do concurso público que o director? Estamos facendo o tonto, falando en prata. Estamos facendo o gilipollas, porque alguén nos vendeu que tiña que ser así, e é mentira. Primeiro, porque é mentira que legalmente tiña que ser así. E segundo, porque ese non é o noso traballo. O noso traballo é de natureza subxetiva, na intención e na observación do que o recibe. Por lo tanto, nunca pode ser equiparable a un traballo funcionarial e obxectival. Vale, ten a palabra Carlos Labraña, despois Eduardo, despois unha rapaza que non sei o seu nome que está por aí, logo Cris e logo Melania. Así para que prevesades. Non porque te van a estar aludindo todo o tempo. Non, é unha cuestión que é un pouco como dicir, eu creo que eu cando vin aquí, eu vin falar do futuro da creación escénica a partir do Centro Dramático Galego. Estáse falando do pasado. Eu entendo vos a todas e a todos, pero estábamos falando do pasado. Eu non sei que de feito se comentou, nun momento se estaba falando das sedes, parece ser que os edificios no século XXI impiden que se fagan actividades fora de Madrid, de Santiago. O mellor, esta mesma actividade onde se teña que estar a facer era na escola de arte dramático, que son elas e eles o futuro da nosa do noso traballo. É dicir, aquí o gran problema é que falaba Xulio é a precariedade do sector. É a precariedade do sector eu entendo que o Centro Dramático Galego a maiores das producións, dos castings, das escenografías, de toda a xente que traballa alrededor das producións, que parece que é o único que importa. Hoxe pola tarde ou pola mañá non estive, eu creo que o que importa é as políticas e como se pode facer medrar, como se pode intentar presionar para que aumenten eses orzamentos, porque é unha cuestión. Aquí parece ser que se fala como o Centro Dramático Galego como teatro público e o resto é teatro privado, e ao meu entender en Galicia non existe teatro privado. Hai unha sala ensaio en Vigo, non sei se hai algunha sala máis privada, o resto é público, directamente ou indirectamente. E eu creo que o que hai que centrarse é no que tedes que intervir a xente nova, porque o teatro cambiou moito. O teatro cambiou moito como a sociedade do século XXI, esta que estamos a vivir, que eu xa vou vello, non tanto como moitos de vós, pero... Bueno, é unha obviedade, pero o que me refiro que cambiou moito, que agora as dinámicas teñen que ser diferentes. O que hai que loitar contra esa precariedade, e hai que loitar, porque esta xente loitou moito e agora toca vos a vos.
vai haber que loitar, e tedes que, se queredes traballar e vivir disto, tedes que traballar moito. Eu creo que ese é o cerne, por iso non dixenche, Tito, deixa xa o tema ese, se un tema xurídico, xa se resolverá. Eu creo que vamos ao central, digo eu. Bueno, a ver, Tito. Perdón. Bueno, ahora por alusións a mí, xa que te aludiron a ti antes, Sí. intervén, pero se breve, porfa, que hai moita xente. Pola vehemencia e polo chamada loita. Estou totalmente de acordo, Xavi, en que non debería haber casting para todos os papéis. Este modelo que temos mellorou un pouco, sí, eso é o único que quero dicir. Pero tamén quero dicir que había xente que fixo castings da túa xeración que para min foi un gusto, un luxo e unha oportunidade enorme de traballar con esa xente durante un momentiño porque aceptaron facer ese casting. E para min foi unha honra poder traballar con esa xente durante unha mañá porque se presentaron a ese casting. E para min estou eternamente agradecidos e agradecidas. E por iso... Joder, xa, pero bueno, para eso a ver, para montar unha cousa. A ver, por alusións esta moderadora corta aquí este debate. É dicir, esta xornada non se organizou para falar dos castings. Entón, eu entendo que é un tema moi sensible para todas e para todos, pero creo que están postas as cuestións sobre a mesa. Entón, non imos enrocarnos máis sobre iso, porque senón non falamos do que viñemos a falar aquí, que é un cambio de modelo. Entendemos que si logramos chegar ao punto onde haxa un cambio de modelo, pois eso tamén estará sobre a mesa e se chegará á conclusión que consideren os profesionais mellor para todas e para todos no sistema de selección do persoal para as producións. Entón, pídovos por favor que as palabras que estean pedidas sobre o tema dos castings que me avisedes de que as anule porque creo que non é xa o debate que nos ocupa, se facedelo favor. Eduardo, te la palabra. Luis López Pousa mándame un mensaxe dicindo que non pode estar, que se disculpa, pero que está síguenos por streaming. E entonces él me dice que é moi interesante a proposta de Manolo Guede sobre que facer a proposta de que no Consello da Cultura Galega cree unha comisión para analizar a refundación do Centro Dramático Galego e que se apoia esa postura e eu, como Luis Álvarez Pousa e Manolo Guede, me apunto tamén a esa postura e non los tres, e se alguén se apunta máis, pois máis, ponemos que o Consello da Cultura Galega cree unha comisión para estudiar a refundación do Centro Dramático Galego. Vale. Queda anotada como unha das conclusións desta xornada. Ten a palabra unha rapaza que está aí ao lado. Vale. Vale, Cristina ten a palabra. Bueno, pois eu pedín a palabra por alusións, porque son a coordinadora da sección de artes escénicas, musicais e audiovisuais. Efectivamente, cando nos planificamos esta xornada de hoxe deixamos todo este tempo para debatir, en verdade que non era para debatir sobre castings, senón que era para debatir sobre algo máis profundo, non? Eu, indo máis atrás, cando Carme Portacelli se despedía, decíanos, pero por favor, que un teatro nacional é moi importante, que se están facendo moitas cousas grazas a él, e que está moi ben ter un teatro nacional. Antes, Fefa falounos de todo o que están facendo no Centro Dramático Nacional e cando eu lles preguntei canto tempo podían estar nos seus cargos, tiña moi claro canto tempo podían estar, non? Hai unhas bases, hai uns estatutos, está todo claro. Eu non sei cal debe ser hoxe no século XXI, no 2025, non sei cal pode ser o modelo que nos axude
a expandir o feito teatral e a axudar a que o teatro este máis na sociedade, porque queiramos que non, un teatro nacional, un centro dramático está para eso, pero sí que considero, e vendo a xente que veu pola mañá, a xente que veu pola tarde, cambiaron caras, seguiu habendo xente, veu xente máis nova do habitual, non lo poden decir os traballadores, as traballadoras do Consello da Cultura, si realmente viñan a ver que pasaba co centro dramático máis alá dos castings, eu creo que sí que temos que darnos esa oportunidade de pensar e de repensar que ten que pasar no centro dramático para que medre. E eu non estou cuestionando a labor de Fran, ni moitísimo menos, ni moito menos. Fran está facendo o que considera que ten que facer neste momento no centro dramático, pero sí que seguramente ele, todos nós, sabemos que temos que facer moito máis. E que realmente danse as condicións, porque hai interés, hai unha escola que fornece de xente preparada, hai unha tradición xa temos unha tradición. Entón, creo que sí que nos deberíamos dar a oportunidade de repensar. Estaba pensando antes que cando o Teatro Nacional de Cataluña non sempre foi o Teatro Nacional de Cataluña. O Teatro Nacional de Cataluña refundouse. Foi un centro dramático, seguro que Eduardo ou Manolo o lembran, foi un centro dramático que nun período longo, non en 2 días, non en 4 meses, Eduardo, senón creo que ao longo dun ano, non sei exactamente, pero estiveron traballando unha serie de persoas, estiveron traballando no cambio de modelo, naturalmente co consenso mínimo do sistema teatral. E iso é moi importante. É dicir, non sei se podemos estar aquí falando, hai moita xente, moitísimas grazas por responder á nosa chamada e realmente sentimos que algo pasa, que a xente quere opinar, quere falar e quere decir. Entón, sí que non hai que precipitarse, pero seguramente sexa o momento, se así todo o sistema o precisa e o demanda, de facer unha proposta. Facer unha proposta para medrar. Non para cambiar por cambiar. Non o que se falou aquí, bueno, vamos tirar e vamos a volver. Non, ver o que funciona, porque funciona e como conseguir que sexa moito mellor. Máis nada que iso. E entón era para centrar o tema, era o único que quería dicir. Logo están todas as cuestións das residentes, de moitísimas cousas super interesantes, pero que, pois, se queredes, pois faremos unha xornada sobre residentes. Porque se hai este ambiente seguro que mola, non? Pois é máis nada, paso. Vale. Melania. Eu quería poñer o foco sobre algo que non en ningún momento saiu hoxe nin nas sesións da mañá nin agora na da tarde, que é a cuestión da paridade, non? Que xa está recollido no DOGA, no número 135 do que falamos pola mañá, que é do ano 2012. Unha simple reflexión, simplemente porque o título da xornada é Vixencia e contribución da institución ao futuro da creación escénica, pero como ben dicía pola mañá Cristina, trátase tamén dunha cuestión de memoria, non? Imos cara a algún lado coñecendo o que se fixo antes. Entón, simplemente por recordar, porque algunhas persoas seguramente que entraron a contrastar eses datos, pero eu entrei na páxina do Centro Dramático Galego, que non está actualizada, pero non tiven acceso, claro, isto é unha información incompleta, vale? Con todo isto non tiven acceso ao número de escenógrafas, iluminadoras, etcétera, pero na dirección dos espectáculos do CDG houbo 83 homes e 12 mulleres, máis 2 mulleres que estiveron na mesma produción como codirectoras. A partir do 2012, quero concretar que foron 6 directoras
as que estiveron, desas 12, máis 2 que acabo de nomear no mesmo proxecto. Na dramaturxa puxéronse en escena a 92 autores, 6 autoras, 5 en coescrita con autores. E a partir do 2012 foron 5 dramaturgas máis 4 en coescrita. Por que concreto isto do 2012? Justamente neste decreto fálase da paridade e de que unha das obrigas a ter en conta pois dende a GADIC, o Centro Dramático Galego, pois un pouco para seren igualitarios. É unha información que eu lanzo porque me parece de interese, como non chegamos a sacala en ningún momento, pois creo que é algo que tamén compre a reflexionar dentro de todas as grandes reflexións que nos levamos hoxe na mochila para seguir repensando e un pouco reestruturando todo o que poidamos. Moi ben. Sí, de feito eu sinalaba antes tamén do estatuto que estaba funcionado por un estatuto de 2012, porque a sociedade galega e a legislación se modificou moito desde 2012. Quero dicir que ese é un estatuto máis recente que o do ano 84 significaba pouco, e esa é unha desas cousas, non? É dicir, a paridade está legislada, por exemplo, e como a paridade hai outros aspectos. Dani. Boa tarde, son Dani Salgado. Veño falar de números, non porque nos preguntaran, pero como representante da Escola de Arte Dramática que tamén é unha institución pública, pois quería tamén achegar cifras, non? Nós temos, digamos, o noso presuposto para todo o que é a creación, ainda que non somos un centro de creación, a Escola Superior de Arte Dramática, non chega aos 15.000 euros. Isto é para fornecer materiais escenográficos, construción, non sei que, non sei canto, para alrededor de 60 espectáculos que se van cada ano no centro. Claro, aí non están costes de pagar a ninguén, pero é a realidade, non? É dicir, nós temos que formar a xente con estas condicións. Entón, nós, ao igual que o CDG é un teatro nacional, nós somos unha escola nacional. Así o creemos, e así o sentimos, e así o queremos facer. Nós estamos situadas, non sei se para a nosa desgraza ou non, pero en Vigo, nunha periferia xeográfica dentro do contexto galego, para certas cousas é complicado, non? É complicado abarcar todo o territorio. Non sei todo o que falastes hoxe, pero hai cousas que se están facendo ben. Non quero falar da escola, quero falar do Centro Dramático Galego. Nos últimos anos sí que hai unha aposta porque as nosas escolas, nós, desde as nosas limitacións, que xa vedes que son moitas, crearon a sinerxia entre o Centro Dramático Galego e a Escola Superior de Arte Dramática para que o noso alumnado teña un futuro ou teña un acceso á creación escénica máis facilitador. Entón, pois desde axudas á produción, axudas, bueno, a produción, a ver como se producen espectáculos, promover encontros con asociación, con Escena Galega, que están Arancha e Esperante, que estiveron neses encontros, e máis xente. É dicir, desde o CDG sí que se fixo un traballo de achegamento á realidade nova. É certo que houve, non? Así que sí que houve propostas de directoras da nosa escola que pasaron polo CDG, a dizer, Susana Villaverde, hai propostas de xente nova, que hai outra persoa que está aí, que é Mariña Lestón, que tamén foi axudada. É dicir, existe un programa, digamos, de pitching ou de impulsar os proxectos que nos traballos, de fin de estudos non se visibilizan máis alá da escola, que o CDG, algúns deles acolleos e apoias a xente, dalles ferramentas para formar. Entón, creo que no futuro do CDG sí que ten que haber unha maior conexión entre a escola e o CDG. Hai pasos que se están dando ben, pero poden aumentar. De facto, bueno, van a aumentar, non? Bueno, nós sí que temos unha débeda tamén como escola, moitas. Unha delas é procurar no ensino, procurar, digamos, unha formación para todo o sector teatral galego máis alá da formación de grau. Ao mellor iso non nos toca a nós. Ao mellor non debemos meternos nese xardín, pero creo que é algo que xunto co CDG a escola ten que explorar nos próximos anos, porque
si hai problemas de público é debido, entre outras moitas cousas sociais, do contexto mundial que estamos, e porque tamén os niveis de formación, digamos, inferiores ao grau, por chamarle de algún modo, pois necesitan darlle un pulo, non? Entón, tanto a escola como o centro dramático ten que actuar aí. Estamos actuando de unha maneira, digamos, mínima, cos nosos recursos, pero aí ten que de aí que ten que xurdir a canteira tanto de espectadores como de creadores que van a estar no futuro do teatro galego. Eu creo que iso, desde a nosa perspectiva, é un dos campos que temos que mellorar. Simplemente iso. Roy. Vale, pois eu vou intentar ser propositivo e tirarme a piscina. A mí parece ben a proposta de Guedes de que haxa unhas xornadas específicas, non? Para isto da refundación. Eu vou intentar lanzar algunha idea. Durante toda a mañá non deixei de pensar no Salón Teatro. Para min o Salón Teatro sempre foi un teatro moi pequeno. E claro, é a sede do Teatro Nacional, do que consideramos o noso teatro nacional, non? Dentro de 1 ano e medio ou 2 anos vai haber a 100 metros do Salón Teatro un teatro privado de AISGE que vai ter 2 salas, non? E unha delas vai ser máis grande que a do Salón Teatro, que é a Sala Iago, non? Bueno, no vídeo ten moi boa pinta. En todo caso, estamos falando das residencias, estamos falando de que hai moitísimas cidades e vilas medianas e vilas pequenas que teñen teatros propios máis grandes que eses dous xuntos e que están baleiros o 90% dos días do ano, non? Entón, non sei se o mellor algunha fórmula posible sería pensar na capilaridade. Eu vi unha noticia outro día de que hai a IKEA está saindo unha competencia danesa que se chama Gisker ou algo así, que apostan polo modelo contrario. IKEA son como grandes panteóns os que tes que ir de excursión a unha grande cidade para comprar. Estas apostan polo contrario. Tendas máis pequenas e en vilas pequenas, non? Entón, claro, isto enlazo co tema das orixes. Eu iría máis para atrás aínda da fundación do CDG e remítome a algo onde tamén estivo, que está aquí presente, Eduardo Alonso, que foi a cooperativa Teatro do Estaribel, con Troula e con Antroido, que ao final non durou moito, foi unha cousa moi express, non tiveron tempo de desenvolver o proxecto, pero no proxecto que eu puiden ler, falaban pois dunha realidade que temos neste país, que é a cuestión da dispersión xeográfica, que é maior que a que ten Cataluña e que a que ten o Estado español considerado na súa totalidade, non? É dicir, aquí non hai unha Galiza vaciada, por máis que a poboación este un pouco desplazada cara a este lado, non chega a ver iso, non? Temos moitísimas vilas pequenas e medianas e ningunha gran cidade, non? Entón, bueno, eso é algo que forma parte da realidade do teatro galego. Entonces, a proposta iría por aí, se cadra podemos matar los páxaros dun tiro. E refundar o CDG un pouco pensando nesa filosofía das compañías residentes, non? E, por suposto, para que os teatros non estén baleiros, xa que houbo ese boom inmobiliario de todos os concellos querían cada un o seu auditorio, o seu salón de actos, e agora non hai nada, ou hai unha cousa cada 15 días, pois é unha posible vía. Moi ben, pois eu creo que mérito desta moderadora que non hai máis palabras pedidas e son exactamente as 7:30. Nada, non sei se queres intervir, Cristina, para despedir a xornada como coordinadora da sección. Creo que estaría ben que... Primeiro, Inma,
Moitas grazas, Foches, De nada. a mellor moderadora do mundo. Levanches a mesa fantásticamente. Moitísimas grazas a todas as persoas implicadas nesta xornada, a todas as persoas que asististes convidadas a estar nas mesas, e a toda a xente que veu pola mañá e pola tarde, entendendo que íbamos falar de algo importante, que íbamos falar do noso teatro nacional ou do Centro Dramático Galego, como lle queirades chamar. Moitísimas grazas por estar aquí, en verdade, por falar, por opinar libremente de todos os temas que quixestes. En verdade que está o Consello da Cultura Galega aquí na Plaza do Obradoiro. Creo que podo dicir que é a vosa casa, que veñades moito aquí, que traballemos moito en todos os temas que de verdad nos ocupan e nos preocupan. Seguiremos agora, despois da xornada hai unha segunda parte que é analizar todo o que se falou e facer propostas. Tomamos moita nota de todo dito aquí, de todos os compromisos que se chegaron aquí de alguma maneira, e máis nada, que nos vemos noutra. Grazas. Como sempre, e de verdade, do corazón, moitísimas grazas aos traballadores e as traballadoras do Consello da Cultura. Fan un grande traballo. Então,